Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a unha nova conversa, programa, se non me equivoco, 36 desta quinta tempada. Estamos segunda semana de xaneiro, máis ou menos debe ser, neste momento no que estamos emitindo isto, porque iba a dicir, feliz ano 2026. Sí, claro, non sei ata que punto. Xa falamos nunha na primeira conversa que se publicou, pero non sei ata que punto hai que seguir felicitando. E máis cando estamos grabando isto que todavía ni sequera acabou o ano. Entón é moi raro pensar en felicitar un ano cando en tempo real non está, pero bueno. En fin, xente, que me lío e hoxe me apetece ir moi rápido con nosos convidados, aínda que como sabedes sempre me gusta facer algún tipo de introdución. E aínda que isto se vai a emitir pois con posterioridade bastante a dous sucesos que sacudiron un pouquiño a música, como son a morte de Jorge e de Robe, me apetece facer unha introducción moi rápida. Creo que falar deles xa está máis que falado, son dúas figuras moi grandes. Aquí os que me coñecesedes a canles sabedes que, bueno, Extremoduro, Robe, para min son xunto Estopa, das xente máis importantes para min na música, dos que marcaron, como moita xente, a adolescencia, marcaron unha etapa moi importante. Pero non quero falar tanto da música, senón quero falar de cando e como recoñecer a figura da xente. No que soy Robe e Jorge, certo que se recoñece moitas veces, pero non deixe ser curioso ver cadenas musicais que nunca puxeron a Robe, que nunca puxeron a Ilegales, que cadenas falo de rock, non tanto cadenas de pop, que, bueno, aí podes entender, cadenas de rock que nunca puxeron esa música, dedicarlle programas, dedicarlle páxinas na súa web, dedicar horas e horas á súa figura cando non lle deron importancia, e por non falar de xente que proibiu que Robe, por exemplo, actuase na súa cidade, pois mandar mensaxes en redes. Se quere dar visibilidade ou contar ou falar do grande que é alguén, fagámolo cando estén vivos. Despois, lóxicamente, se pode volver a engrandecer, pero fagámoslos cando estén vivos. Démoslle espacio cando estén vivos, porque é cando hai que facelo, e non cando estén mortos, porque esa xente, por desgracia, xa non o vai a ver. Dito isto, vamos a falar con un grupo que, quen sabe, pode terminar por ser moi grande na nosa música. Veñen, teño que dicilo, cun debut moi interesante, un EP moi curiosiño, un EP que cando escoitei a verdade que me chamou bastante a atención, porque ten aí moitas curiosidades, ten aí varios xogos musicais. Hoxe temos a unha parte deles con nós, porque xente, ides ver xa en pantalla a Pablo e a Farri mirando flores. Como estamos, rapaces? Muy ¿Qué ben, tal? hola. Hola a todos. ¿Qué tal? Un Eh, placer estar aquí. Feliz ano. Eso es, sin duda. Feliz ano. Feliz ano, ¿eh? Feliz ano a todo el mundo. Vos, vea, ata cando felicitades o ano? Cando é o Buah. voso fin de, vale, xa está, ata aquí xa é bastante. O día seguinte ou sodes que estades todo xaneiro felicitando? Diti y Farri, que no haya esos marranos. Diti. Pois é que na miña familia somos moi de festexar todo, e fin de ano é unha ocasión perfecta para festexar e celebralo, entón, miña nai igual está hasta final de xaneiro dicindo feliz ano, entón ao final vaise pegando e botamos un mes aí dicindo feliz ano, así que Claro, é que Eu creo... di, Didi, perdón. di. Vale, digo, que digo que a mí unha cosa que me pasa é que o digo sempre, e sobre todo no supermercado. Entón, eu paro de decilo cando a caixeira me mira raro cando yo digo. Claro, Sabes? Aí xa digo, vale, xa non é o momento. é que despois está a cousa de claro, se eu vos vexo o primeiro día, o segundo día, claro, non vos vou a felicitar o ano, pois a seguinte vez posiblemente, non? Pero se non vos vin, claro, se non vos vexo Claro, é ata certo. o 20, pois, hostia, é a primeira vez que vos vexo, pois, claro, feliz ano porque técnicamente aínda non a nosa relación non comezou todavía no ano novo, entón hai que darlle o punto de partida. claro, igual en verán podes dicir feliz Completamente ano. certo, ¿eh? Pero, En mira, verano, ¿eh? hostia, a ver, tendo en conta unha cousa, que era o seguinte que vos iba a preguntar. Isto voulle avisar a xente que vamos a falar de música, vamos a falar do vosso traballo, pero hai que falar tamén un pouco da vida, non? E eu son das persoas que o Belén, eu o puxe, son das persoas que primeiramente poño a decoración toda, que por sorte hoxe non se ve tanto a que teño posta, pero poño a decoración e o Belén e toda a carallada a puxen a medios de novembro.
O sea, son destes que empeza... Guau. Está todavía o Halloween aí e eu xa estou poñendo decoración. Guau. E son dos que o quita en febreiro ou a veces incluso primeiros de marzo. Uf. Vale, temos novo récord, temos novo récord. O sea, Sí, sí, pero... e a quito porque me obligan na casa. Que senón ainda Uf, quedaba. eu creo que nós, sendo nós dos dous sitios máis máis danos de Galicia, sendo de Noia e Carballo, eu teño que dicir que non conozco nada en Carballo que teña o Belén hasta marzo, teño que dicirlo, Pois na Coruña xa coñeces a alguén que o ten. Toma, primeiro. Na Coruña xa sabes que alguén que o ten. É que, a ver, cóstame poñelo porque eu sempre todos os anos cambiolle cousas, poño aí situacións, invéntome situacións. Este ano puxe un pouco heavy, que tiña unha figura ca cabeza cortada, que se me rompeu, e puxena como se houvese un asesinato no Belén, vale, o que sei. Ata ese punto sigo a ti. Vale. Pero claro, eu me curro as historias que hai no Belén, que só las sei eu, pero máis curro. Entón, claro, por que vou a eliminar a serie? Se está funcionando na miña cabeza, a serie sigue funcionando. Pois sigue en antena, sigue publicada. Claro. Eu de Buah, pequeno... sin duda. Eu de pequeno, na miña casa sempre se puxo Belén e tamén son moi de festexar e así. Eu no pequeno, antes de irme a dormir, todos os días baixaba a lareira, que onde tiñamos o Belén montado, e poñía todos os animales a dormir debaixo do musgo. E todos poñía aí. Cada noite era así. Despois chegaban por a miña meus pais e non había nada no Belén. Todo escondido por aí. A ver, teño que descansar. Que a Claro, xente claro. non entende que isto vai máis alá de calquera cousa. Teñen vida e hai que darlles a vida que non poden, porque todos sabemos que todos vimos Toy Story e o Belén funciona igual, polas noites tamén se moven. Exacto. Sí. Eso é así, eso Exacto, é así. exacto. Pero bueno, hoxe estamos para falar de Mirando Flores, estamos para falar do voso proxecto, como dicía, tedes aí o EP en vez publicado, xa un pouco non o punto oficial de partida de todos os proxectos, non sempre os proxectos nacen cando nacen, a veces están moitos anos traballando na sombra, facendo concertos moitas veces sen ter música publicada, pero un pouco, entre comillas, oficial sempre cando sale un traballo publicado. Como vos sentides neste momento xa co EP, co paso das semanas que xa pasaron, como estades? Buah, xa pasou tempo, xa pasou tempo, Farri. Canto Sí, fai? sí. Uf, Bueno, desde... saiu 20 largos de setembro, non? Eu creo. Por aí fora, Sí. non? Sí. Sí, uf, foi... É como Creo que raro. a palabra estamos de acordo todos en que é orgullo, non? Rollo... Sí. Mas todo o traballo que veu detrás, porque, claro, fixémolo todo entre nós, producíamolo nós, fixemos todo nós, compuxémolo nós, e, claro, todo eso, empezar nun mundo totalmente novo, que era como a producción para nós, mas intentar facelo o mellor posible, porque sempre vas por aí chapurreando un pouquiño, pero Pero ahora non xa sabes, facer... non sabes. Claro. E ahora facer unha cousa que diste, vale, vou ensinar a xente e é como ten que salir xa, levamos aquí un ano facendo cousas, hai con medios que temos e con medios que podemos facer, e é como un orgullo, e tamén a veces é como un pouco ese síndrome de impostor, así e tal, pero ao final vai seguindo eso e queda un orgullo tremendo de todo o que nos levou, todo ese proceso de composición de todo. Sempre Pues para min. comparas tamén un pouco, non? Rollo... É inevitable coller e decir, pues vou ver como sona este outro grupo en Spotify, ou vou ver como... Ou vou ver... Ahora vamos moito aos créditos, non? Rollo... Antes, moito ti, a veces escoitas un disco e escoitalo de principio a fin e tal, e está ben, pero ahora vamos aos créditos. Entón, bon, producida por, ou masterizada por. Entonces, como... Vamos moito a eso, por saber, pues eso, aprender un pouco tamén como producilo, como facer que sone mellor, porque é certo que a xente que nos quere, que a xente que te quere nunca che di a verdade de todo, ¿no? Que tamén hai cousa que eso é certo. Pero a xente que nos quere dinos, está ben, o sea, sona guai, o EP está guai, pero ganades moito en directo. Entonces molaría moito que algún día o sonido se parece ao directo, porque dinos, o directo mola moito, entonces estaría ben que tal. Entonces ahora fijamos moito nos créditos das cancións, que é unha cousa que casi nadie fai, a non ser que sepas que Zetangana é Antón e queres saber si Antón escribiu ou non escribiu a canción, sabes? Algo así. Mira, alegrarme que saques este tema xa, é un tema que me gusta ir sacando, non? Porque creo que é un tema moi importante e hai que falalo. E hai que falalo por varias cousas. Primeiro porque eu sempre defenderei que toda a música que se publica, toda ten interés. Toda hai que escoitala e toda merece a pena. Lóxicamente, eu dicía vos o EP me parece un debut moi interesante, creo que ten moitas cousas. Lóxicamente,
un debut perfecto, un disco perfectísimo. No, pero que tamén discos perfectos, Claro. os que poñemos en listas como o mellor do mundo, ten tamén os seus defectos. Eso hai que dicilo, non? Pero hai que entender moitas veces cando publicades as bandas algo, os medios que tedes. E iso hai que valoralo tamén porque, lóxicamente, a xente non o sabe, pero gravar unha única canción nun estudio Buah. medianamente decente, xa non vos, o sea, xa se ides a un estudio cun produtor aí, unha canción medianamente decente, unha hora de estudio pode costar 300 ou máis, pero xa unha cousa baratísima poden ser unha hora 300 euros con grabación, máster, todas estas caralladas. Entón, como non hai os medios, e moitas veces normalmente os grupos queredes porque vos apetece facelo, aínda que igual podades acceder a medios, pero por querer facelo, cando se fai na casa, non sempre vai a ser perfecto, e máis como dicías agora, se non hai os coñecementos, non hai os estudios, non hai un traballo previo de producir outras cousas. Entón eso hai que telo moi claro de cando se xulga un traballo. Por eso a mí non me gusta moitas veces cando escoito algo dicir, guai, que sona mal. No, porque sona como pode sonar nese momento. Sí, exacto. E hai unha cousa que tamén bueno, eu escoito yo moito tamén a Jaime Altozano é un youtuber de referencia, por suposto, que é o mérito, ¿no? Rollo, que é o mérito? Rollo, é que o mérito, quero dicir, que ten máis mérito? Que unha persona teña o potencial económico para contratar a alguén para que toque a trompeta? Ou se eu teño un MIDI e o podo tocar eu e facer tocando piano que sona a trompeta, ten máis mérito, que ten máis mérito? É que dá igual, estamos ao día de hoxe nun momento no que o mérito dá un pouco igual. Entonces creo que é como importante ter eso en conta, sobre todo. E falando dos créditos, tamén é como tamén é importante darlle que cada persona se merece o seu... Sabes, que tamén, isto foi unha cousa que empezou un pouco, era o que, non sei se primeiros, pero Bizarrap, eu creo que non, que a xente empezou a facer con Bizarrap e a xente empezou a poñer a Bizarrap como produtor. Ou por exemplo, Enrique tamén di que lle agradece moito a Zetangana porque o puxo como productor en Cuando me miras, ¿no? Entón, como que é moi importante. Ou, por exemplo, Nove Louro ahora con Juli, que sempre poñen a Juli de productor. Joder, é super importante, é un traballo super importante detrás. E Farri e eu podemos estar aquí falando durante moito tempo dos problemas que tuvemos mandándonos pistas por Gmail, pistas perdidas. Bueno, diti Farri, diti cosas que nos pasaron. É que, claro, era entre pistas perdidas e tal, iso xa era un Cristo. Pero despois chegábamos un día, tiñamos algo montado e dicíamos, joder, moi ben. Pasaba unha semana, empezamos a montar outra canción, dicíamos, vamos a repasar esta. E claro, igual nunha semana, pues aprendiste 4 cousiñas que parecen nada, pero diste, joder. E nada, volves a empezar a canción outra vez, cambias 25 cousas, e despois así, claro, como é durante un ano estar facendo un disco, ao final, cada certo tempo, cambias un pouquiño do que xa tes. Cambias un pouquiño. Entón, é que é un mundo que hasta que estás dentro non valoras tanto un proceso ou un disco como igual alguén de dentro pode valoralo, non sei. Sí, facer unha canción, tío. Facer unha canción é unha barbaridade. O sea, Sí, de sí. feito tamén, pues, te decíamos un pouco tamén que era orgullo, porque é algo que un día te imaginas ti na tua cabeza, tes unha idea un día, e de repente, pues eso, 28 de setembro foi o día no que dixamos, pues mira, tuvemos 5 ideas, e hai 5 ideas que existen, e se poden escoitar en todo o mundo, e fixémoslo nós, ¿no? Así que adiante. Evidentemente non é perfecto, evidentemente hai moitas cousas que mellorar. De feito, estamos moi... Ahora, eu, por exemplo, escoito moitas cousas. A mí o que me pasa ahora é, que creo que xa dixo a ti, Farri, tamén, é que escoito ahora Spotify e escoito fallos de produción, rollo clics que hai, que antes de producir non escoitaba. E iso é super... O sea, é como... Xa estamos completamente enfermos. Pero está guai, Eu a partir- joder. Eso mola. Uf. Claro, é como é o que dixen antes, que ao final empezas e nunca vas a acabar a roda. Entón tens que chegar un momento que disparo xa, máis que nada pola miña salud, porque senón calquera día, peto ou non sei. Sí, é importante saber cando parar. O sea, Sí. está ben ter o afán de perfeccionamento, ser capaz de facelo cada vez mellor e mellor e mellor, pero tamén mentalmente tens que saber cando decir basta e que xa é suficiente, xa che está pesando máis do que che está dando. Entonces, Non obsesionarse eso é tampouco. moi importante.
non ter unha obsesión, non decir, vale, pois vou intentar aprender, vou buscar, vou ler cousas, pero tampouco obsesionarse porque tamén vos digo unha cousa, os músicos, incluso eu como creador de contido, eu me obsesiono moitas veces con, que subo este reel e aquí se escoita o ruido de fondo ou aquí non queda tal, e despois vexo algún reel meu que dos poucos que poden ter un pouco de certo éxito, éxito me refiro a 50 likes, non, que como, ya xa me fago viral, pero vexo, por exemplo, eso, non, ou xente un pouco xa máis coñecida, e vexo algún vídeo deles, algún reels, e vexo que teñen moitos fallos de edición, e digo, é que tampouco ao final os músicos vos preocupades por cousas que o público igual non lle damos importancia. E eu me preocupo de cousas que a xente só vai querer que eu diga algo interesante ou que haxe algunha cousa interesante. E a veces tampouco é como, que ten que estar perfecto, ten que estar perfecto, non, ten que estar como ten que estar e xa está, non? E depois, lóxicamente, ahora mirades para atrás e cambiaríades todo o que tedes publicado seguro e dentro duns anos sacades outro disco e vai a pasar o mismo, vades a querer cambiarlo porque tamén está a gracia en que aí notades vos unha evolución. Pero xa está, o que está publicado está. Tampouco non hai problema. E despois o importante sempre o defenderei. Un disco mega producido, un disco que son de puta madre, nos cascos, cuns altavoces está de puta madre, lóxicamente en casa lo vas a disfrutar, pero amigo, a min deixame ir a ver a un grupo en directo e que o fagan ben, que eu escoite na casa e diga, joder, non me convence. Hai xente que escoito en casa ou que non escoito porque non me gusta como sonan, e vou a velos en directo sempre que podo, Eso é porque como, increíble, eso é joder, increíble. que os quero ben directo. O sea, eu hai xente de música urbana que non me gusta as producións e que en directo levan moita música en directo, levan bateera, levan tal, e digo, sí os vou a ver. O sea, pagaría por veros, pero non vos escoito na casa. Xa. Eso digo moito do noso colega, seguro que non, o sea, me trae a Sonora, Sí. siempre dice, porque vai a un montón de conciertos, todas as semanas, todos os meses, en plan, todo tendo como planificado, non lle importa ir a Pontevedra a ver a Ortiga, ainda que vir a Ortiga 51 veces na súa vida, porque di, é que eu quero pasarmo ben, di. Eu para escoitar o disco genial, perfecto, de puta madre, que me sone pola dereita o bongoi e pola esquerda que me sone outra cousa, eu teño Spotify para eso. Pero eu quero ir ao concerto a disfrutar con Ortiga. Ademais que E iso é tamén moi nos importante. directos hai unha cousa que é o calor que se sinta aí, a maxia que se crea no directo que é imposible de facer nun disco. Porque en que sea un disco grabado nun directo é que non é o mismo. De ver como se van adaptando, se hai un fallo, como xogan por un lado ou por outro, a mí encántame. Tamén eu son moi partidario de defender de facer un directo diferente que o disco, porque me gusta moito ese chegar, coñecer o disco, pero sei o que están tocando, pero ver algo que me sorprenda, algo que diga, joder, como mola esta xente, como este solo como fixo aquí, ou esta transición que non está no disco, é o que máis me gusta dos Claro, directos e así. claro. Cando vas ver a alguén, dis, quero sentir que estou aquí, ¿no? Rollo, Claro, non ou sentir que estou escoitando mesmo. A as música en interaccións directo, co tío. público, a mí encántame eso. De feito, nós facemos moito eso de intentar facer partícipe a xente cando nos ve de ser un máis do grupo, porque ao final é tan importante como a nós. E este ano nos concertos que fixemos Wow. notábase moitísimo de se o público está arriba, está en un bo ambiente, nós facemos moito mellor que se non están. Por sorte temos aí aos mirantes que chamamos nós, Os que mirandes, son unha locura. Oye, pois mira, digos unha cousa, tedes un EP publicado e tedes xa dúas cousas que comentáchedes que son moi importantes e que valen moitísimo, que primeiro que a xente vos diga que o facedes ben en directo, que sen dúbida eso é o dos mellores piropos que pode recibir un lóxicamente, sí. e Sí, ter sí, sí. xustamente esa xente, eses mirandes que vos siguen a todos os lados, que hai esa xente que xa axude a quentar o ambiente para o resto do público, a xente que pode ser casual, que chegue por ali. Joder, son dúas cousas que xa é para estar orgullosos, Sí, sí. Hostia, é que ti imagínate que estás en Noia, pasas pola plaza e ves ali a 30 persoas, que tampouco hai máis, pero 30 Pero personas. son 30, cuidado. Son 30. Son 30 personas e ao mellor 10 está ali saltando completamente como a locos. Sabes? Sí, sí. Cantando o estribillo dunha canción que non te imaginaches ti na tua casa. Sabes? Pois se pasas por ali, pois igual te quedas. Sabes? Tío, pois así. É Que é unha pasada, o verdad? ambiente chama. O
sea, ao final, cando ves un concerto, si o ambiente está apagado, ti, o resto do público vai estar apagado, vos vais estar tamén apagados, e cando hai unha retroalimentación público-artista de festa, pode ser o peor concerto en canto a fallos, en canto a sonido, que digas tú, que isto sonou horrible, joder, que desafinaron, e que os instrumentos estaban fatal, pero da igual, vos estades celebrando, a xente está de festa, todo o mundo vai acabar dicindo este é un concerto maravilloso. Total, total. De Oye, feito, eu creo que nos pasou, Farri, eso de verano, ¿no? en Razo, ¿no? Decían, o sea, nós entre nós falamos e decíamos, musicalmente o mellor é este, pero o mellor sin duda, sin duda, sin duda foi este outro. Sí, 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 Sabes? sí. Sin duda, sin Que, duda. por exemplo, en Razo hubo un momento que estuvo todo a prova de sonido aos solos altavoces, entón requentáronse e apagouse un no medio do concierto e non se nos escoitaba nada e a xente seguía aí cantando, saltando, tal, e nós sin enterarnos, porque ao final o calor ese do público xa facía por altavoz e por todo. Era unha pasada. Mira, Eso é Depois maravilloso. aprendémolo tal, pero vamos a retomar o EP. Vamos a retomar o EP e vamos a retomar o inicio porque, claro, son cousas que son típicas. As preguntas que vos vou facer non son esas preguntas que en casi todos os lados vos van a facer, son esas preguntas que se seguides moitos anos e cada vez ides a máis, pois ides a ter seguramente xa, se non o tedes incluso xa, esa resposta planificada, que é un pouco a orixe do grupo, que non é algo que eu pregunte moito tampouco, pero que a veces non sei, me dá curiosidade de por que se xuntan 4 personas, non sei se amigos, non sei se xuntan por querer crear o grupo, e se meten neste mundo, e vos fago a pregunta por lo que falaba desde o EP, de se meten a crear un grupo, se meten a facer música, e despois se dan conta de que é bonito facer música, pero hai moitos quebraderos de cabeza, entón, cal foi a orixe e un pouco, pois, se pensábades que todo o que ia a vir despois tiña estas complicacións entre comillas de como gravar, publicar, todo este traballo que non se ve, pero que é tan o máis importante. E ti, Farri, ti eso da casilla de salida. vale, perfecto. É que nós empezamos todo cun grupo anterior a Mirando Flores, que éramos 5, e nese grupo compuxemos as 5 cancións estas de Envés, pero bueno, íbamos como ensayábamos na casa dos meus pais, ali en Noia, íbamos facendo, pois, ensayos sobre todo, tuvemos un boliño aí en Santiago unha vez, e nada, pois aí ao final por, bueno, cuestións de tempo ou que fora e tal, ao final acabamos desfixendo. E o día que nos desfixemos, eu falei con Pablo, coa cantante anterior, que agora, bueno, ao final non segueu, e dixen, joder, temos estas cancións, levámonos genial, que ao final o Pablo non o coñecía, pero ahora é como un máis da familia, é a miña outra familia. Por que non facemos algo? Eu non quero deixar de tocar con vos. Necesito estar facendo música e se é con vos mellor, porque é complicado cuadrar con xente así. Entón, empezamos a preparar o directo, empezamos a gravar un pouco as cancións estas 5 as 5 cancións do EP este, pero non tiñamos nin nome nin nada. Entón, cando empezamos a pensar no nome, quedounos Mirando Flores, porque co grupo este anterior ensayábamos en Miraflores, que é onde viven meus pais, a miña casa de toda a vida, e dixemos, joder, pois que mellor Que mellor, ¿no? Claro. sí, que os inicios todo e así. E así foi un pouco como empezamos. Despois fóronse unindo os outros 3 que faltan hoxe, que son Marcos, Ari e Álvaro, que foi un pouco sobre a marcha. Tiñamos montado aí máis ou menos o EP e a partir de aí... Sí, o do edificio hai que contalo, ¿no? Buah, é verdad, non sei se me iba O a do edificio hai que contalo, tío. O edificio é que nós Bueno, nos sacamos en Bes o 28 de setembro, pero nós o día de Galicia, o 25 de xullo, sacamos como single Terceiro C, ¿no? Como single do EP, digamos. E ese single chamase Terceiro C porque Farri, máis o noso anterior baixista, vivían no terceiro C do edificio no que eu estaba vivindo, no que eu vivín o ano pasado e o anterior, en plan 2 anos. Entón era ese edificio como ten moito simbolismo para nós porque sin sabelo uns dos outros,
Porque, Cando claro, Farri veu a ensayar, Farri díxome, pero eu vim aquí no terceiro C. Vale, o sea, espérate, claro, o sea, a Claro, cuestión é que non sabíades que había esa conexión de exacto. claro, Vale. é que, por exemplo, no terceiro C eu vivín no 2019 e 2020, que, bueno, marchei antes pola cuarentena, que fomos cada un para o seu a casa, pero eu estuve vivindo nese ano aí, en 2023 foi cando empezamos co antecesor a Mirando Flores, podíamos decir. Sí, sí, Hostia. sí. E Bueno, e ahora aínda hai unha máis que é que, bueno, evidentemente xa que o terceiro C o edificio xa tiñamos como tal, e entonces eu este ano marchei, porque éramos tres e como que os tres íbamos a un sitio distinto, entonces o piso quedaba libre, ¿no? E é destes pisos que, bueno, falando de pisos e de Santiago, pero é un piso que queda libre, é un piso dos que eu chamo dos que non pasan pola inmobiliaria. Deses pisos que xa alguén que te conoce, que sabe que te vas a ir, Xa te pregunto, ese xa piso ti lle ofreces. xa está, xa dis, bueno, evidentemente non está a un precio como non está nada ahora mismo en Santiago, pero é un piso que está ben, é agradable vivir nel e todo eso, ¿no? E entonces, pues un día a uns colegas que xa viviran nese mismo edificio, dixo, tío, si marchades, importa vos que nos vayámonos pa aí e tal, e dixemos, no, joder, si nos marchamos, así que benvido sea. Entonces, un deses rapaces é unha das persoas que viven ahora mismo no piso. Entonces, cando nos fomos, eu enseñei o piso a estas personas, a estas tres personas. Entonces estaba enseñando o piso tal, entonces, bueno, dixo, bueno, pues son as habitacións, son todas iguales tal, e di un deles, de puta madre, a min aquí cábeme a batería. E dixenlle, hostia, tocas a batería? E dime, sí, tal, e dime, estás nun grupo? E dime, no, pero estuve en tal, la verdad que me molaría. E dixenlle, pues non estamos Pues, buscando batería ahora mismo. hostia. E así entrou Álvaro en Mirando Flores. Qué Así que ese bueno. edificio para nós ahora mismo é sagrado, tío. sí que ahora é onde ensayamos, vamos aí ao, bueno, é o segundo B, en vez do terceiro C, pero é no mismo edificio, ensayamos aí todos os días, bueno, cando quedamos e tal, que é unha pasada ese edificio. O sea, que Sí, ten realmente algo. a orixe ou o centro do grupo non é nin o grupo anterior, nin ter as cancións, nin onde ensayabades, senón o puto edificio É un puto de edificio, Santiago. O tío. sea, é o que Sí, sí. marcou todo. Sí, sí, sí. Además que Sí, sí. a letra de terceiro C, o single, escribina ali no terceiro C do edificio este, Bueno, o videoclip de terceiro C gravouse no segundo B, sí. o sea, está grabado, pero está grabado no mismo edificio, o sea, o videoclip que está en YouTube é no propio edificio, Hostia. así que é certo que está todo relacionado de alguna forma con ese edificio. Mira, eu non son Sí. de pensar do destino e tal, non me gusta pensar neso porque creo que non é simplemente que haxa unha entidade divina, nin unhas cuestións dos astros, nin nada desto que faga que pasen as cousas, non? Creo que hai moito máis, non creo que sexa tan así, pero, joder, é imposible non pensar que hai Joder, algo, tío. non, por estas cousas, porque, joder, unha casualidade, pero que son varios factores que Buah, estás contando que como, ostras, e que depois Algo aínda pasa aí, eh? hai outra cousa aí que isto sí que é é unha locura, a verdade. Se o pensas, parece imposible que pase. Porque Marcos, o noso baixista, o baixista de Mirando Flores, Uf. eu coñecíao porque de noi, amigo meu de casi toda a vida, e eu tocaba con el nun grupo que empezamos no 16 ou no 17 ou algo así. E el, bueno, ao final este grupo desfíxose e despois cando empezamos a preparar os directos para este verán pasado, e dixen a Marcos, joder, vente tal, ao final quedouse e resulta que isto xa podeche contar mellor Pablo igual, sigue ti aí. Sí, creo que sei por onde vas, creo que sei por onde vas. Que nós fixamos un bolo no Entre Rúas, no mismo sitio que fixaron Entre Rúas, que é o mellor restaurante que hai en Santiago. Xa aproveito aquí para dar publicidade. Pero demos ali un bolo que é un sitio, seguro que conoces, Dani, é como a praza do Entre Rúas, é unha praza super con moito encanto en Santiago, moi pequena, pero moi bonita, con moito encanto, ¿no? Entón estábamos ali, eu creo que foi este ano, non? Farri, foi en abril. Foi en Sí, abril. no abril do 25, sí. Foi en abril. Entón, bueno, cando primeiros bolos, veñen os pais, tal, ali, animándote. Entón, de repente, estaba ali miña nai e di, como está a nai de Marcos? Que sempre me olvido. Teresa. Aí, dille, escoito. E de repente escoito a miña nai dicir, Teresa. E de repente dice, Basi. Que a miña chamase Basi. E estaban as dúas ali, claro, a nai de Marcos, a nai de Pablo, e empezaron a darse un abrazo ali, a chorar as dúas entre elas, e Marcos máis eu dicindo, pero
pero ¿y esto? Pues nada, que vivieron xuntas na universidade e que se conocían toda a vida. Pero fai 30 anos que Increíble. vivían xuntas e eran compañeros de piso, amigas de toda esa etapa. De toda esa etapa, tío. Y Marcos y yo non o sabíamos. De feito, moi gracioso porque decían que Marcos me pegaba a mí na guardería. Hostia, no, no, no. Dime, ahora non teño huevos a pegarche, me dice. Hostia, é que como para non pensar no destino, macho. O sea, É que é unha Buah. locura. é que xa me parece, porque xa outro tá, Santiago, final, pois non, un piso, que sei, pero xa que as vosas nais haxe ese contacto, esa Buah. violencia infantil tamén, Esa pero violencia infantil que nos une. joder, o sea, que guapo, Canto podía ¿no? facer que non se vían elas? Rollo, Igual mellor 30 anos, 25, 30 anos podía facer que non se vían. Entón foi como un reencuentro ese día foi mágico. Claro, aparte, Porque aparte aí claro, nese increíble, momento, joder. que non é, pois, o que sei, pola calle outra maneira e tal, e despois vos dades conta da unión, non, senón xustamente aí. Exacto, tío. Foi Levamos un impresionante, mes o bolo foi ensaiando. impresionante. Levamos un mes ensaiando, non saliu a conversación esa nin ti con tua nai nin Marcos ca súa, e de repente, Joder. o día do concerto, pouco antes de Claro, empezar. un rapaz de Noia, un rapaz de Carballo, pues bueno, pues evidentemente fartes aos pais, pero tampouco tes por que sospechar que ningún se conoce. Sí, porque, a ver, E ali foi un momento mágico. de eso que sabes que son zonas ou tal, que podes coñecer por circunstancias, pero tampouco non todo o mundo se coñece, non todo o mundo se vai unir nun grupo, e non todo o mundo van a coincidir os pais nese mismo momento, o sea, maravilloso, o sea, é que Increíble. non nos coñecemos de fai tempo, pero sí que vos coñecidos, o sea, montamos agora de primeiro, pero xa había, claro, xa estaba esa unión aí, esos golpes que uniron, esos golpes que Xa estaba a unieron. violencia polo medio, E como está sendo a experiencia? Como estades vivindo agora? Porque claro, xa ahora faremos un pouco máis da produción, faremos da grabación, de todo isto, pero como está sendo? Como vos imaginabades e como estades vivindo? É desto que sentides, dicías orgullo polo EP, pero sentides orgullo polo que estáis a facendo, polo que xa estades un pouco conseguindo, que xa facer concertos, xa gravar e tal, xa é un éxito importante. Vos sentides agobiados por todo o que hai que facer, pero ou como estades? Digo Ferri. Estamos nun interludio, ¿no? Digamos. Porque eu estou no grupo ao mesmo tempo que estou facendo un doctorado en Santiago. Entonces, eu ahora mismo estou en Noruega. Entonces, viñenme 3 meses. Xusto o EP saiu o 28 de setembro e eu viñenme para Noruega o 1 de outubro. E marcho... perdón, cheguei, pero bueno, Non te preocupes. Vale. Mira, é igual Okay. eso dos tempos dende que empecé a gravar, antes as facía en directo en Twitch, pero empecé a gravar e tal, eu tentaba manter os tempos. Decía, vou Vale. emitir tal, chegou un momento e dixen, mira, no, xa está, aquí é o que hai. Vale, pues volví en Navidad para España. Y nada, entonces estamos en ese momento un poco de tomámoslo un pouco de disfrute de, pues eso, ¿no? Xusto un traballo que nos levou moito tempo facer, con moito esfuerzo, pues, por nós mismos e tal. Entonces estos 3 meses están sendo un pouco de stand-by, sobre todo para min, porque non estou físicamente ali, pero ahora que che conte Farri, pero eles siguen ensayando, eles siguen compoñendo, porque Claro. compoñendo cousas para o que se virá, claro. Claro, estamos como aproveitando tamén o parón este, veu xeñal, como cambiamos a cantante, veuse Ari, entón foi como perfecto, o momento perfecto que tiña que pasar para facer o cambio este, pois foi agora. Entón, aproveitamos que marchou Pablo, incorporouse Ari, empezamos a preparar un pouco o que xa tiñamos de atrás, e a vez que íbamos preparando adaptación de Ari e todo isto, empezamos a compoñer o segundo EP, que a ver, cando sin prisa, pero entón é como unha etapa así un pouco rara, pero eu diría que é unha etapa un pouco de empezar, estás un pouco perdidiño aí por todos lados, porque vas para unha dirección que é como intentar semiprofesionalizarse, unha cousa así, entón é falar ya non sei quen de como facer tal cousa, ou de como facer outra, de para se queremos gravar en tal sitio, como podemos facer, entón é unha etapa de aprendizaxe. Un pouco dura, pero bueno. Pero Sí, son moitas cousas, ¿no? Son moitas cousas. Sí. ao final... Sobre todo tamén estamos intentando... perdón. Sí, di. Nada, que estamos intentando tamén
estamos en ese momento no que un grupo ten que buscar un sitio, un cuartel general, porque evidentemente temos o piso mágico, pero tamén é importante para nós pois ter un sitio no que podamos ir, no que podamos deixar as nosas cousas, no que o sintamos como noso, no que un día que solamente podamos ir dous, pois ir dous ali e estar ali compoñendo o que sea. Entón estamos en ese momento no que queremos meter a man na profesionalidade, pero tamén sabemos que é complicado. Pero Sí. queremos, evidentemente, cando vai ser unha temporada de que queremos dar conciertos, tocar o disco en directo, cando a xente xa o sabe, que eso tamén é moi importante. Así É que, moi unha guai. etapa de todo novo, eu creo que é un Claro. resumen bonito, un resumen bo de todo novo. Pero eu se vai dicir que, ao final, joder, unha cousa boa que tedes agora mismo, sempre digo non, a maioría de xente que ven por aquí pues, está nunha situación similar, que é non lle debedes nada a nadie. É dicir, por sorte ou por desgracia, non estades nunha discográfica agora mismo, non tedes un sello que este detrás vosa, que puxese pasta, a quen lle debades porque tes firmado un contrato. Entón, é certo que ten que ser moi fastidiado, que saques un EP, que non poidas, bueno, tentar dar os concertos que tiñas en mente ou que non poidas facelo como querías, non? Como estaba na vosa mente e como é desexable, non? Que o lóxico e desexable é sacar un EP e tentar facer o máximo número de concertos ou presentalo por todos os sitios, pero ao mesmo tempo non pasa nada, é dicir, sacaste o EP, foi escoitando, outro día, bueno, fai unhas semanas, estivechedes, por exemplo, cunhas grandísimas amigas miñas en Quack FM tamén facendo promo, aí malhumoradas, estades por aquí, bueno, que dicir, ao final, poder facer outras cousiñas, como dicides, estás ensayando, estás preparando novas cancións, que como, vale, non estás seguindo o que sería desexable, pero estás traballando, estás facendo cousiñas e que, oye, un pequeno parón entre comillas, non pasa nada tampouco que non ides a perder tampouco tanto e hai que levalo como creo que estáis levando xa de, bueno, pois mira, nova cantante, novas cancións, aproveitamos, non traballamos como queremos, pero estamos traballando, estamos facendo cousas que tamén vos sirve para o futuro. Sí, e venos ben, ¿no? Tamén que Sí. xusto son 3 meses que tampouco iban a ser moi activos de conciertos, digamos, non é unha temporada moi alta de conciertos. E logo eso tamén, todo o novo que veu, todo o tempo que adaptación, nova cantante, porque claro, a cantante Ari ten que cantar as cancións que tocaba outra cantante. Entón, eso evidentemente leva tempo, hai que ensayar con Ari as cancións vellas, ten que adaptarse e nos adaptarnos. Entonces todo eso leva tempo. Entonces ao final, querendo ou sin querer, foron 3 meses que nos viñeron ben, eu creo, non, Ferri? Sí, mas está sendo como unha época bastante bonita, en plan, a pesar de un pouco igual estrés ou isto que dixen de estar perdidos un pouquiño, pero é bonito, ao final estamos empezando a encaixar, a coñecernos máis aínda, porque este ano pasado foi como un pouco todo atropellado de decir, vale, queremos xa sacar isto, vamos collendo sobre a marcha, e agora estamos con moita calma, decidindo ben as cousas, facendo o que queremos exactamente, se queremos podemos dedicarlle máis tempo a experimentar pois, en certo xénero ou certa cousa, pois temos a calma, a tranquilidade de saber que podemos facelo, que, bueno, podríamos igual, pero é unha cousa xa máis personal que esa Sí, obrigación por outro lado. sí. E logo tamén hai unha cousa importante que é que todos sentimos en vez como noso, sin ningún tipo de duda, pero é certo que como fixemos sobre a marcha e Álvaro entrou tamén ao final, Ari tamén, pois tamén vai ser moi bonito, porque claro, en Envés a batería non a toca Álvaro, porque Álvaro non estaba. Entonces, vai ser moi bonito para nós ver como todo o novo que creemos agora, todo o novo que estamos creando, vai ser creado, pero tamén interpretado por cada un de nós. Que non estou dicindo para nada que Álvaro non o sinta como seu, pero creo que vai Sí, ser pero como é outro moi, rollo, moi, é moi outro rollo. bonito. É outro rollo Claro, que creo que é sexa moi bonito propio que el diga, tío, pues grabei a batería, sabes? Son Claro, eu que toco a batería. 100% mirando flores, así, o cuño. Cha. Claro, Claro, claro. Sí, que son detalles que, lóxicamente,
ao final, se o que falábamos, se Álvaro disfruta en directo, non pasa nada, aprende a tocar e hai casos de xente que entra en bandas, por circunstancias, pasan os anos, se cambian de batería, se cambia de baixista e non pasa nada que o vai a disfrutar seguramente. Pero sí que é certo que, claro, ter un traballo no que todo o mundo xa ten o seu aporte real, todo o mundo xa puido, pois, que compón, que simplemente entre comillas, lóxicamente, non? Que é importante, pero Sí, sí. quen vai a interpretar a idea da composición, quen vai a gravar, xa todos vas estar no proceso de gravar, no proceso de producir, xa todos vades a ter un pouco de voz e voto neso, joder, sí que é verdade que non é o mismo, xa sentir que algo teu cambia moito. Sí, sí. Eu creo que temos moitas ganas dese proceso de creación todos Sí, xuntos. sí. Que é Eso unha vai ser... pena, porque, claro, Pablo estar fora non está vivindo primeira parte que hai tempo de sobra, pero é algo moi distinto que, por exemplo, eu non estaba habituado a esa parte de crear todos, é unha pasada, e máis temos a sorte de que non éramos amigos de antes, bueno, eu e Marco sí, pero o resto non, e ao final vimos aquí como músicos, pero ao final levámonos eso, unha familia, o que dixen antes con Pablo, pero somos todos así, e tamén é o que nos di a xente, ¿no? Que vese cando estamos tocando que antes que nada estamos disfrutando, somos amigos dentro do escenario. Entón é algo que é unha pasada, que ter esa sorte, así. É que se Sí, non, eso é moi importante. se non hai amistad, eu sempre o direi, e volvo a recalcar, non isto, lóxicamente, se hai alguén que non me coñece, non estou dicindo isto, que pode sonar a menosprecio, pero sodes grupos emerxentes, sodes grupos que, por desgracia, os cartos salen e non entran, ou se entran, son para cubrir o xusto e necesario, non? Entón, hai moito sufrimento, hai moitas rompeduras de cabeza, hai moitas cousas entre comillas negativas, non? Como de repente pois ter que facer un parón ou contactar con festivales que non te contesten, querer tocar en salas que haxa problemas. Hai moitas cousas jodidas, entón non ides a gañar agora mismo millóns de euros, nin miles de euros. Entón, como eso non vai a pasar, se non vos levades ben, se non hai unha amizade, se non hai un Exacto. disfrute, xa non arriba do escenario, se non hai un disfrute a hora de compoñer, que sentido ten, non? Porque pa que facelo? Pa eso quedades cada un na vosa Sí, casa, sí. tocades os vosos instrumentos, escribides un poema nunha libreta e pa diante e Exacto. nadie escoita nada nin ve nada. Claro. Exacto. Pero que é algo complicado, que parece como moi sinxelo de decir, é evidente que ten que ser así, Non é pero fácil. que costa, e por eso ao final fai moita xente grupos, pero ao final nunca vai para adiante, e hai que ter moi claro isto desde o principio, que ti vas a disfrutar da túa música antes que facer calquera cousa. Se ti non a disfrutas e non disfrutas a xente co que estás, non é complicado, é moi complicado. E entender que tamén vos quero preguntar un pouco por eso, polo papel de cada un, que creo que coñezo, e igual vos tamén sabedes de casos de xente que pode coñecer do mundo da música e tal, hai casos de bandas xa aquí en Galicia e fora, non? Que, como dicías ti agora, que non continúan, que teñen moito potencial e se paran porque non son capaces de remar todos cara ao mismo lado, hai problemas de egos, hai problemas de traballo, ter moi claro que ao final hai xente que vai facer unha cousa máis porque ten esa capacidade de poder mellor escribir máis fácil que outro que vai facer arranxos, outro que, como digo, simplemente entre aspas, que isto non é que eu non sei tocar, o sea, que solo vai a tocar, que igual non é capaz de aportar outras cousas, pero vai a tocar. E xa é importante porque alguén ten que tocar esos instrumentos, outro que se vai a encargar das redes, outro que tal. É importante tamén ter un pouco os roles definidos e saber que, bueno, algún vai a aportar un poquinho máis, pero vai a aportar máis nesto, pero noutro alguén vai ser encargado mellor de contar os chistes cando estedes de carretera. Exacto. Exacto. Que eu creo que eu paseiche o outro día, Farri, hai unha entrevista de Leiva que é moi, o sea, que Leiva sempre fala moi ben, ¿no? Pero esta entrevista é como que lle dicen, eu creo que lle preguntan cal é o problema das bandas cando xa son super, hiper, mega, ultra conocidas e aínda así hai problemas, e di que na súa experiencia é que os egos acaban sempre intentando poñerse un por encima do outro, e dice, e que se hai alguén que non sabe compoñer, non pasa nada. Porque se ti intentas compoñer como o que está compoñendo, que compón mellor que a ti tocas mellor o baixo que o tío que compón. Sabes? Entonces non ten ningún sentido que te poñas a competir con eso, e como que é moi importante, xusto acordeme porque dices xusto eso, que cada un ten que saber como
cal é o seu sitio, cal é a súa función, e que ninguna función é máis importante que a outra. No. E eso, eu creo que eso é o que todo mundo ten que ter en conta. Sí, o de saber delegar a min pareceme unha cousa tan importante, pero que eu, por suerte, aprendino con eles sobre a marcha. Que eu sempre con outras formacións que tuve de grupos así, sempre como tirar todo á espalda e ao final acabas te desgastando, acabas mellor con malas palabras con alguén por culpa de non falar as cousas. Creo que é algo que estamos priorizando bastante no grupo, que é, pois, a hora de falar, antes de calquera cousa, falalo. E falar, porque senón non, como en calquer relación, ao final. É que ao final Pero un grupo é unha relación de amizade, unha relación de parella, unha relación de que estades horas e moitas cousas e hai que delegar e eso, é que non hai nada máis importante ao final. Nun grupo todas as cousas son importantes. Quen toca é importante porque se non hai alguén tocando a batería, si podes lanzala a través dun ordenador, pero non vai a ser o mismo, lóxicamente. O a cantar, pois todos podes cantar, pero non é o mismo unha voz que outra. As redes sociales. Non todo o mundo é capaz de Buah, levar unha conta de redes sociales igual que a outra. buah. Por exemplo, non? Ou contratar con salas. Non todo o mundo sabe contratar con unha sala e poder negociar circunstancias ou tal. Entón, joder, pois un fai unha cousa, outro fai outra, e ao final o traballo de todos vai a ser beneficio para todos. Se quen compón vai a compoñer un temazo da hostia, e ese temazo vai a ser o éxito do futuro non en Galicia, sino en España, joder, se entran millóns de euros por Adiante. esa canción, todos ides a levar cartos. Pois, por repartos estas cosas, pois igual o que compón, pois leva un pouco al pero todos ides a levar cartos, ides a levar fama, entón, que pasa? Non pasa nada, xa está. ou Sí, sí, non pasa nada. simplemente o feito de a persona que está aí apoiando, que pois moitas veces Pablo máis eu estamos empezando a gravar unha cousa e tal, e acabamos de gravar, quedámonos falando en chamada, pois porque necesitábamos pois falar as cousas, soltar as cousas, ou hoxe tuve un día malo, e esa figura de estar aí ao lado e saber acompañar a alguén é algo que pouco se fala e que por eso eu, cando acabamos outro grupo dicía, joder, eu quero seguir con esta xente, porque é complicado, iso todo tamén, non só na música, sino na vida, que é Sí, algo moi importante. y además que nos, bueno, como se ve no EP, o sea, todos facemos cousas diferentes. Non todos tocamos sempre a guitarra eléctrica, non todos sempre tocamos a guitarra acústica, non todos cantamos sempre, non todos facemos coro sempre. Entonces, eso é importante saber, pues que en cada momento, pues cada un ten un papel e que ningún papel é máis importante que o anterior, ningún cantante é máis que sempre vacilamos a Marcos porque é baixista, pero que non é que o baixista sea menos importante que o resto, ni nada por estilo, Cuidado, sabes? que aquí Cuidado estades con sacar este tema, ¿no? aquí estades cunha persona moi defensora, pero fai moitos programas que non o facía, así que gracias Pablo por darme pé a lanzar esta mensaxe, porque baixistas e bateristas, baterías e baixos, denostados moitas veces, os baixistas porque es que non se escuchan, e os baterías porque están aí atrás e o fume moitas veces tapa os baterías e non salen nas fotos, os pobres que sempre as fotos de moitos grupos sale todo o mundo e os baterías non aparecen, pero ollo, Si, non os cuidado, conoce nadie, ¿no? ti quítalle un batería e un baixo a moitos grupos, las canciones se tambalean por completo, que o baixo, eu recoñezo que hasta fai tempo, sobre todo con este proxecto, non me paraba en estas cousas. Pero cando te pos a escoitar as liñas de baixo de moitas cancións famosas e dis, tío, hostia, me quitas só este Wow. bajo e si, a voz de non sei quen é a hostia, a guitarra sona de puta madre, non sei que tal, pero me quitas a liña de baixo, Uf, cuidado, Sí. é que De eu feito, a mí me gustaba aproveitando, moito, Farri, unha cousa que diste sempre, de Marcos, sí, que é, que a unha frase que é moi boa, que é non me din conta que estaba Marcos tocando hasta que parou. Claro, claro, É piropazo ese, que é literalmente eso. É literalmente eso. é que Non é protagonista, non necesita alardear, pero sabes que está aí, non o sabes? sabes, pero despois é que eu, por exemplo, para definir a Marcos, a mí pareceme o mellor músico que coñecí na miña vida. Eu crieime musicalmente, empecé a tocar a guitarra con Marcos, e el empezou a tocar o baixo comigo. Entón, foi como moi bo, pero a vez moi malo, porque cando empecé a tocar con outra xente, estaba acostumbrado a tocar con el, que é moi bo, entón, viñame outro, eu estaba perdidísimo, non sabía nin que facer. Entón, cando entrou Mirando Flores, para min foi o mellor día da miña vida, de verdad. É unha tranquilidade, porque eu sei que se me perdo, ele está aí. E sei que vai facer, e sei todo. Entón é un... Buah,
É o mellor do Sí, mundo. e sabes, unha cousa que aprendemos moito tamén co rollo da produción e da mezcla e todo isto, é que en Spotify non podes, pero na produción estás a un clic de quitar o baixo. Mm. E cando quitas o baixo, daste conta de que non funciona sin o baixo. O sea, tes a pista do baixo e estás a un clic de darlle a M de mute e quitas o baixo e non se parece en nada o que está pasando. Entonces tamén todo isto do aprendizaje da producción, de facelo nós e todo eso, tamén che dá un pouco, eres un pouco consciente de todo o que pasa con cada instrumento, de que cando quitas un hai un vacío, cando quitas o outro hai un vacío, e que o que falamos, vamos, que todos son igual importantes, sabes? Mm. Hmm. Mira, pode ser que estés coitando un gatiño por aí detrás? Sí, a miña gatiña Mel, que a pobre creo que tocara de cear e anda por aí loca. No, non é por malo, ao contrario, porque objetivamente as conversas máis divertidas son as que se tratan temas interesantes sempre salen animales. O sea que, ainda que sexa no fondo, está sendo un animal, así que esta conversa está sendo bendecida polos dioses gatos que son os que mandan. Pero mira, dicen sobre o da producción, non, falando de mute, no, que quitas o baixo e te das importancia. Claro, eu isto o teño comentado moitas veces. Eu aquí teño varios programas publicados con Hmm. Iago Blanco, produtor de Rapans, de MJ Pérez, Capital Boscov, Atún Blanco, de, bueno, moita xente da escea, non? E moitos máis de fora de Galicia que fan moitas cousas moi boas. E fixemos un programa, por exemplo, desgranando unha canción de Capital Boscov, un pouquiño así, entre comillas, rapidamente. Claro, eu dime conta aí nese momento, non, de, joder, cantas cousas hai detrás dunha produción, xa non só que podas mutear, non, un instrumento, pero cantas capas ten 30 segundos dun tema que ten igual, diste, buah, que solo é unha guitarra e un bajo, xa, pero que igual hai 20 capas para que a guitarra poida sonar desa maneira, a voz ten tamén varias capas para que poida sonar non sei que. Claro, nesa parte de aprendizaxe que comentaba, nesa parte de rompervos a cabeza, claro, supoño que en esto que estamos comentando de todas as capas que hai nunha canción, de todas as liñas que podes poñer, de como unir os puzzles, non? Porque ti gravas unha cousa, gravas a outra, depois hai que unes os puzzles e adaptas. Exacto. Que? Como foi darse conta de todo eso e empezar a encaixar as pezas? Difare, e aí? Foi un mundo. Un mundo porque era, empezábamos cunha idea, despois veíamos todo o que había que facer aí, e pois claro, había que empezar a quitar cousas porque decíamos, mima, tanto, e era como é que é un mundo aparte, non. Sí, é outra forma de velo cando ora a min, por exemplo, pareceme superinteresantes, cando os artistas suben vídeos, pois hai un artista que che gusta e por encima sube un vídeo enseñando pois, o FL, o Logic ou calquera cousa e di, pois mira, aquí metinlle isto, aquí evidentemente este elemento pois faise meténdolle este efecto. E son cousas como que aprendes un montón nese tipo de vídeos que antes pasaban completamente desapercibidos porque non lle prestas moita atención ao rollo da produción e tal, e son vídeos como super interesantes que che dan moitos trucos e nos pasámolas canutas, hasta que ao final aí medio encontramos como medio un método que medio nos vai funcionando e todo tal, e hasta encontrar eso, pois é o que dis ti gravas unha guitarra e gravas a voz e xúntalas e evidentemente non sona como o resultado final que escoitas en Spotify. Entón hai un montón de cousas, hai un montón de capas, pero é moi bonito tamén. É moi bonito ver como funciona, é moi bonito entender a ecualización, é moi bonito entender o que é unha ecualización, o que é unha compresión, eh, por que o baixo e por que o bombo da batería chocan e non chocan o bombo e unha trompeta, por exemplo. Entón, esas son cousas que fomos aprendendo como moi pouco a pouco, que se te enseñamos algún borrador que temos dos primeiros, bueno, que se está, eu creo que aparece outra canción, digamos. E dicías ti, Pablo, dicías que ahora mirades moitos créditos, mirades tamén pois quen fai a produción, mirades esas cousiñas. Pásavos o que me pasa a min, que é certo que eu non estou obsesionado con eso, pero sí que, bueno, moitas veces
pois cando, sobre todo cando me podo sentar a escoitar un disco con calma e me poño os cascos e tal, moitas veces pois intento buscar os easter eggs, non? Estas cousas un pouco, te comillas, ocultiñas de, por exemplo, cando hai cancións que te din te fan dunha sirena e de repente se escoita unha sirena, cando te din unhas campás, se escoita que non ten, diste, pero porque se escoita unha campá por aí detrás, pasou por exemplo unha canción de MJ Pérez que fala dunhas campás e de repente se escoita así moi baixiño tal, ou con Capital Boscov, con María Galdón cantando por detrás facendo así os coros moi baixos, tal coisa que diste, guai, que estos detalles que son prácticamente que nadie os vai a escoitar porque están moi ocultos, Exacto. pero guai, cando ves esas cousas, que gozada, E síntelos, e síntelos como teus, ¿no? Sí, Sintes que dis, buah, isto descubrino eu fijo que non o sabe nadie. sí, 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 Sabes, es que son eu o primeiro nadie en sabelo. comentou esto, nadie comenta esto, guai, que tal. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Total. A mí gusta moito, bueno, é que é o meu artista favorito de todo o planeta, Un que é momentiño, Fer. vou abrir a porta aí, Dispara. veño ahora. Sí, perdón. Que o meu artista favorito de todo o planeta é que é Fer Peleteiro. Fer Peleteiro ten o que é para min o top do top 3 de discos que se fixeron sempre en Galicia, o de unha historia, que sempre vou dicir que é o meu disco favorito. Fer, para min, é o rei da produción. O sea, eu fíjome en todo o que fai Fer. Fer ten un montón de recursos. Eu sempre digo que Fer sona moi limpio. O sea, é unha música que sona moi limpia, que está moi ben, que está cada detalle buscado ao toque. De feito, que é unha cousa que dixeches ti antes, Dani, que é a vos non vos importa tanto. El di, si a vos todo polo que eu me estou rayando, a vos non vos importa tanto. É que ese Sabes? é E que iso é é que eso iso é super importante e é moi bonito cando encontras algo que non encontrou o resto. É que, joder, por eso a mí me gustaría, o que pasa é que, bueno, é moi lioso e tal, facer programas dese estilo, sabes? De poder sentarme cos Claro. artistas, poder, pois, desgranar e tal, porque, joder, que creo que se todos, xa o que estamos facendo aquí creo que é moi importante, pois, por exemplo, para valorar como sonades vos, entender o que é detrás. Eu sempre defenderei a figura do produtor, sempre defenderei, pois, neste caso, sodes vos os produtores, non vos vou a defender a vos, Mm. non? Porque, joder, un produtor pode facer que sone a cousa moi ben, un produtor pode facer que sone a cousa moi mal, pero un produtor pode facer pois estas cousiñas que vai sonar ben, pero despois vai meter esas cousiñas que notas que hai un cariño, que notas que hai unha intención. Por esa parte, pois tamén, lógicamente, estás aprendendo e tal, pero sempre metes cousiñas, dices, joder, se un produtor é bo, vai a buscar ou vai ser capaz de querer meter pois estas cousiñas aí ocultas, estas cousas que non van a cambiar o resultado, ou sí, porque cuidado, que é un pouco o que falábamos do baixo. Estes sonidos que eu Uf. dicía, que a xente non se dá conta, pero que igual ti lle quitas ese sonido desa campá nese momento exacto da canción, ti non te sabes que hai unha campá porque ti te estás fijando na voz, te estás fijando na batería que te está molando ou tal. Pero igual lle quitas esa campá e esos segundos, sen ese sonido, cuidado, xa é outro tema. É outra cousa. De feito, nos pasamos a veces que o renderizamos en un coro, sabes? E estás escoitando e dis, bueno, aquí non sei o que falta, pero algo falta. A ver, Sabes? Seguro. o exemplo perfecto de como o conxunto cambia todo Sí, sí. atención ao que vou a dicir, é Grande Amore. Eu vou a explicar por qué. Barras. Hai e isto que lle quero moitísimo a Nuno e isto xa o teño falado moito con ele e tal, non? Por exemplo, actuou no Noroeste aquí na Coruña e claro, se que a proba de sonido se fai a voz por un lado, música por outro, despois xuntas todo, claro. Cando probaron a voz, me cago en Dios, claro. E gritos todo, a xente escapou da praia, cuidado, a xente escapou da praia. Isto é certo, señores maiores ás 12 da mañán saindo da praia porque lle estaba molestando. Claro, ti escoitas a Nuno gritar, escoitas a María Greb gritar cando canta. Claro, lle metes toda a música que ten en riba, sobre todo pois que o vin no Colón con banda, con batería, con dúas guitarras, con baixo. Claro, ti eso que che parece que está gritando, poslle todo o conxunto detrás, todo o que ten, e cambia por completo o que fai Grande Amore, me refiro. Diste, igual que solo grita, no, solo grita se escoita solo a voz, se lle pos todo o conxunto, enmascara e queda de outra maneira que queda máis bonito e sabes que ten un sentido que ele está gritando porque vai en conxunto ca música. Pois isto é o mismo, unha canción sen coros, ou momentos sen coros, ou momentos sen tal,
Sobre todo Sí, sí, sí. en directo non tanto, que en directo non importa igual tanto por como se interpreta, pero nun estudio, sobre todo, joder, un momento sen coro, cuidado, que a cousa Por baixa. exemplo, os sonidos añadidos, por exemplo, no Caminante, unha canción nosa, ao final, que ao final metemos uns pasiños así, é como unha tontería, pero ao final faiche estar no ambiente do que está falando a canción, o que quere transmitir, ou se hai, puxemos tamén un pouco de evento, ao final faiche estar metido nese ambiente que quere xerar o grupo, Mm, e eso, para min, é a parte que máis me gusta do tema de producir para un disco, que Sí, é unha cousa moi boa que diferencia do directo, que ou por exemplo en terceiro C cando metemos algunhas frases que facemos así de coña tal, que é unha tontería, pero faille estar con ese ambiente de festa, de dicharachero así e tal, que é o que lle dá a vidilla o sí, sí, sí. a can É unha cousa que é como baixo, que é a capa dos adlibs, esta, ¿no? Que lle sí. chaman os adlibs, que son como facer ou facer ei, ou facer, sabes? mm. Esa capa é como moi graciosa de gravar, é unha que se algún día queres facer o por primeira vez enseñando o proxecto no programa, estás invitado ao segundo B a vir nos facemos sin problema. Porque aparte é moi gracioso ver as nosas capas de adlibs, en plan, somos nós facendo ei, sabes? É como super gracioso. Entonces, cando escoitas solos non ten ningún sentido, É que aí pero está. logo mola moito verlo integrado. É que aí está, pois hoy día creo que o exemplo que grande amor é moi claro tamén para que a xente se poda facer, porque ti en directo é outra cousa, claro, separas as cousas e joder, cambia por completo. Mira, os directos. Os directos porque claro, xa levades uns cuantos, xa tedes esa experiencia que tamén é un pouco falado, non? É a clave, o directo é onde sempre o grupo vai a definirse se é un grupo pois que ten moito máis potencial ou un grupo pois con menos potencial ou demais, sempre hai se mellora, non? Pero como estades nese aspecto? Como vos sentides cando vos subides a un escenario? E claro, imagino que con este impas non que tedes e ahora a nova voz e demais, pois supoño que tedes ganas xa non tanto desa nova música, senón tamén de volver a estar en riba dun escenario, non? Para min Sí, é claro. eh, é como a recompensa a todo o traballo que hai despois. É ver aos teus colegas tocando contigo, como se é a ras de chan, non fai falta nin estar nun escenario nin nada, é o mellor que hai, estar disfrutando. Eu, por exemplo, antes dos concertos non estou nervioso, estou como con ansiedade de querer salir xa que porque é eso, é a recompensa a todo o traballo que hai detrás. E Sí, eu creo a sensación, iba a decir luego, que iba a decir, cando subides a un escenario, digo, é que casi nunca tocamos en escenario, siempre a ras de suelo. Bueno, Pero, entendemos. sí, sí. A ver, cuidado. Esto é como preguntar que é un artista. Un artista é cando se publica unha canción, cando se publican claro, dúas, cando non se claro. publica e subes tal. Ainda que sexa no chan, é un escenario porque hai músicos, hai cantantes, hai público, hai altavoces a veces, outras veces igual non hai altavoces. Eso é un escenario. Que é un escenario? O escenario principal do Resurrection é máis escenario que o Pequechiño ou que un galpón? No, todo é un escenario. Claro. Pero é moi gracioso porque miña nai cando tocamos lo que nos foi no Entre Rúas, que claro, había moita xente, ¿no? E era todo moi guai, e entón decíame, hai que manter os pés no suelo. E dicir, no, si non estou ni no escenario, xa os teño no suelo. Claro, que queres? Sabes? Que faga un burato para ir máis para baixo ou que? Claro, claro, claro. Pero sí, a sensación de estar no escenario é... Eu creo que eu creo que disfrutas das dúas, o sea, disfrutas de hai xente que disfruta máis de compoñer, hai xente que disfruta máis do estudio, hai xente que disfruta máis do directo, pero creo que non hai nadie que non disfrute o directo. O sea, creo que si che gusta a música, creo que si de verdade tes pasión polo que fas ou vocación polo que fas, si na túa vida diaria hai música, creo que é imposible que non che guste e que non sintas un cosquilleo cando tocas diante de xente. O sea, é a sensación pola que traballamos, eu creo. Que é a maxia esta que falábamos antes, que se crea. Non sei, a min sempre me gustou, que sempre fui moi nervioso. Eu empecé no conservatorio tocando o saxofón, o meu primer recital non pude ir porque estaba tan nervioso que me subeu a fiebre, tiña 39 de fiebre e así. Pero despois
cando fun como entendendo un pouco, foi unha primeira vez, empecé a tocar con xente, que é moi diferente que estar ti solo, eh, é unha sensación indescriptible, que se non o fas nunca non podes facerte unha idea, eu creo. Sí, E sí. Que eu sempre digo nos concertos, pero que é certo que non só sabemos falar dos idiomas, que son o idioma do galego e o idioma da música. Entonces, cando falamos da música, cando falamos o galego somos increíblemente felices. Pero se falamos o galego e por encima cantamos en galego, xa eso é o E, máximo. e que cuidado que xa un escenario, en que estés ras de suelo ou estés aí con un equipo da hostia, un escenario é o sitio máis intimidante que pode haber. Sí, sí que é, sí. Eu sempre teño contado unha vez, o ano pasado, fai 2 anos xa, 2024, fixemos unha sede, uns barbudos, organizamos un evento en Santiago de Compostela, no Monte do Gozo, fixemos aí unhas actuacións e tal, que para recaudar aí fondos, e eu presentei un pouco, entre comillas, o acto, non? Claro, eu estou acostumado a falar aquí, eu vou á radio ás veces, ali, por exemplo, con Malhumoradas, teño ido a colaborar, a min encántame falar, non teño problema ningún, eu cando facía directos en Twitch, hubo épocas nas que me vía moitísima xente e estaba de puta madre. Eu me subí un escenario con gran parte da xente que estaba ali coñecida, non había casi nadie que non fose coñecido. Eu tiña que dicir o que fago aquí normalmente, que é presentar os grupos de vamos a ver a LNGA, que ven acompañada tal, que nos vai a presentar non sei que, xente, disfrutade. 2 frases, o sea, tampouco tal, ou isto vai en beneficio non sei quen. O sea, o que fago aquí, que aquí, como vos dicía vos fora de grabación, eu non teño un guión, falo, mellor ou peor, pero non teño problema, non me quedo calado. Subín Sí, ali, sí. con 40, 50 personas, a maioría coñecidas, co micro. Vime arriba do escenario, se vexo os vídeos, al final xa estaba un pouco máis solto, pero vexo os vídeos do principio, me cago na... O sea, temblaba a voz, non era capaz de... Eu tiña preparado tal, levaba unhas tarxetas por si acaso, non era capaz nin de mirar as tarxetas, foron unha cousa... Ahora, eso sí, cando baixei da primeira vez que presentei, dixen, joder, é que este é o que me mola. O sea, estaba nerviosísimo, pero ao mesmo tempo era Claro, é como, que é buah, increíble. é que, sabes, estou en un escenario con xente, que estou vendo a xente cara a cara, este o que, este está guapo. Sí, sí. Sí, A ver, hai que dicir unha cousa, eu creo que é máis difícil falar que tocar, tamén teño que decirlo. sí, creo que Porque ti tamén, cando falas notas demais, en plan, ti temblas a voz, non sei que, tal. Ti cando empezas a tocar e hai música, xa tiras pa diante. Sabes, xa está. Pero Non sei, falar, a min falar costaríame máis, pois a min, fíjate, que eu creo que tocar, o que falábamos antes, de... A ver, é certo que o público igual non notamos cando se equivoca alguén, pero pode ser tamén moi complicado de facer. Eu creo que dentro de cada tal é difícil tamén, Eu Pode creo que ser. tamén, por exemplo, pasa un pouco cos cantantes, que ao final os que tocamos un instrumento temos como ese instrumento de Sí, barreira que eso está sí, sí, sí. diante é como unha especie de escudo que te protexe de todo o resto. Entón, ao final refugiaste neso, sabes que se pasa calquera cousa mala, te equivocas nun coro, ti sigues facendo a túa cousa. Por exemplo, coa guitarra, estou no meu e o importante é a guitarra. Se me equivoco nun coro, pois está a guitarra para cubrirme. Pero estás falando ou estás cantando solo, non hai nada. Estás ti e o público e xa, entón E incluso se te equivocas nunha nota ou te equivocas ou deixas de tocar un momento no fragor do directo, o público tampouco se vai a dar conta o mellor, porque a mellor estás no momento álgido da canción e está o cantante en cuestión aí co momento que todo o mundo sabe, e claro, ti te equivocas ca guitarra, 4 notas mal postas, co conxunto todo tampouco se vai notar. En cambio, a voz, por exemplo, moitas veces sí que, claro, sí que é verdad que creo que se pode notar máis. Todo se nota, non? Pero sí que a xente pode estar máis atenta a eso. Entón, pero bueno, cada cousa ten mérito facela, ten mérito e ten complicacións. Ten complicacións. Eso, sin duda, sin duda. sí. Mira, que escenarios ou que lugares, porque eu sempre digo, non? Como dicía ao principio, creo que o máis importante é levarse a amizade, levarse as experiencias de aprender produción, levar as experiencias de aprender como delegar, como facer cousas, de todo como estades agora, non? Pois compoñerse a todos xuntos, gravar de outra maneira, xa ser todos partícipes, non? Eso é o máis importante. Pero tamén é importante, pois, experiencias non en riba de escenarios, experiencias de, pois, toquei aquí, toquei alá, que
vale, non vai a ser definitorio, pero esas cousas que cando dentro duns anos digades, joder, que con Mirando Flores subimos aquí. Que escenarios serían aquí? Que lugares son os que soñades un pouco de, bueno, que se tocamos aquí, tocamos alá, xa, mira, nos chega de despois o grupo acabará polo que acabe, pero fixemos isto, con isto xa nos iríamos contentos. Que nos Bifare. gustaría, ¿no? Sí, cal sería así ese soño un pouco? Bifare A por min, aquí eu creo que pode que seamos diferentes aquí. a min hai dous que son como moi significativos para min. Que un é a lo grande que é unha locura, que sería o Festival da Luz, a min encantaríame. Fun algunha vez, precioso todo o ambiente que hai, onde está situado, todo o que hai detrás, o curro e así. Para min foi unha pasada as veces que fun e sería o meu soño. E depois tamén outro pequeno soño, que é como máis ou menos cando empecéi como a decir, joder, estaría guai facer isto de tocar nun sitio e tal, que foi na Praza do Tapal, onde son eu en Noia. Eu tiña, non sei, tería 8, 9, 10 anos, e iba con meu pai nas festas de Noia, e había un grupo de chavales que igual tiñan 15 anos, e había 10 personas vendo. E unha desas era eu e meu pai. E estaban ali os tipos pasando xenial, non sei quenes eran e así, pero foi como dixo, joder, que guai sería estar nun escenario tocando para miña nai e meu pai. Pero aí subido, e o día que, se algún día chega que toco na Praza do Tapal e nun escenario alto e tal, buah, sería para mí unha pasada. Pois é como cerrar o ciclo, ¿no? De, Hmm. Buah, eu estaba pensando que en Carballo a min encantaría, porque en Carballo poñen un palco moi grande, desde antes do San Juan hasta creo que dura todo o verano. E en Carballo trae xente, joder, acuérdame que traxeron a Aurin cando a Aurin era lo máis de lo máis, veu Bisbal, veu moita xente así como importante, ¿no? E eu creo que aí me gustaría, pero eu teño un soño meu interno desde que me fun a vivir a Santiago, que é tocar na Capitol. Para min a Capitol, eu pasei moitas noites moi boas aí, vin a moitos grupos que me gustaban moito aí, e creo que é un sitio que ten algo que... O sea, é unha sala que ten algo que eu non volvín a ver en outro lado. E entonces Ten digo, unha aura moi interesante, sí. buah, é sí, impresionante. Os dos a verdad que pisos, non sei, é en Compostela, prácticamente na zona bella, a entrada é moi mágica tamén. Eu creo que ten algo. Entón, eu se algún día Mirando as Flores toca na Capitol, bueno, creo que despois nos podemos retirar Farri xa. sí, oh, buah. Cuidado tamén que o Festival de la Luz eu non o vexo como tan descabellado, Quer dicir, non me parece un escenario tan difícil de que poidades conseguir. Creo que é máis difícil, hai outros escenarios que por formato de festival, por tipo de grupos ou por como se organizan, creo que sí que é máis complicado e hai moitos factores pois que hai que cumplir ou que hai que solventar. Pero o Festival de la Luz pode ser, porque aparte sempre hai escenarios pois de proxectos de iniciativas de emerxentes da Diputación e demais que axuden Sí, un sí. pouco a que haxa grupos un pouco non tan habituales e ademais é un sitio que eu fun 2 veces, este ano quedei cas ganas de ir que non puiden, que ten unha cousa moi bonita que é que o público vai escoitar música. Que eso é unha cousa que non é tan fácil. Eu que son unha persona que vou a macrofestivales, vou a microfestivales, vou a festivales de todo tipo e son, pois, como un pouco falábamos antes de metralla, non? Eu son de ir a primeira hora, toque quen toque, coñezo ou non coñeza, a mí me gusta ir a primeira hora, para descubrir algo novo ou para ver como é esa cousa en directo, simplemente pois por estar escutando música. E claro, ti vas e sabes que un festival son do Camiño, Resu, tal, pues sempre pode haber xente falando, que solo queren ver o cabeza de cartel e tal. No Festival da Luz, xa por disposición de como é, non? Pero por tipo de público, ti vas a calquera dos 4 escenarios que hai agora mismo e a xente que está nese escenario está diante, a xente está escoitando a música. E igual non coñezo o que está en riba, pero está escoitando a música. E eu vi casos de Wow. grupos que igual non estaban funcionando, e tiñan moita xente, e por lo que sexa non enganchaba ca xente, e a xente non estaba falando. A xente o que facía, pois marchaba. Que é putada para quen está arriba do escenario que ve que a xente marcha, pero se iban, non se poñan ali a falar de, bueno, non me gusta, non, bueno, non me gusta isto, pois marchaban. E pode ser, e así que de aquí vamos, despois deste peloteo, pero real, un chamamento a Luz Casal e a toda a xente que organiza, Uf. Ojalá. que ano 2026 estades
abertos a contratación, ¿verdad? Sí, Bueno, bueno. máis que abertos. Sería, no, Festival da Se Luz chega a un acuerdo fácil, sería... Bof, ojalá. Buf, Eu de verdade buf. estaría chorando 3 semanas seguidas, sin parar, En plan, durmindo Aí, chorando, aí, aí sí que nos cagamos encima, Far. Po. É que eu Aí sí fora que... na edición da cuarentena, que estábamos todos sentados en alpacas en el máximo grupo de 10 personas, me parece, e era eso que dis ti, que toda a xente calada, escoitando, disfrutando da música, e iso que tíamos que estar sentados, non podíamos facer era algo máxico. E pois todo o tema do rural, a min tócame moi de cerca toda, bueno, pois eso, ao final son de Noia é pequeno, pero ainda son das aforas e tal, e algo como que me tocou de cerca, estar no campo, para min é algo, non sei, como da miña familia, case. Iso que non Pois, fun tantas veces, pero por oxalá, iso é especial. se non é 2026 que sexa no futuro, e aparte me molou porque non dixechedes cousas imposibles, porque, o sea, imposible non hai nada, lóxicamente, non? Pero, claro, dicir agora, encher o Coliseum, pois, hombre, Xa, algo complicado, porque é complicado pa xente que leva moitos anos xa turrando, pois, as Tanxugueiras foi un hito que o fixeran e é difícil de facer, non? Pero dixechedes, non me achedes xa non só o Festival da Luz e Capitol, que creo que son cousas factibles e creo que son cousas que é onde hai que poñer o foco nos grupos que comezades, non? De sitios que sexan grandes, pero que sexan factibles, pero que tampouco sexan unha cousa loca, aparte sitios representativos, e despois non me achedes aos vosos povos, as vosas vilas. Que tamén, joder, ten que ser moi bonito ter un proxecto e tocar, pois eso, na túa vila, ainda que haxa 10 personas, pero estás tocando nese sitio onde biches a un grupo de nenos de 15 anos ou onde biches, pois eso, eu estive vendo a Aurin en Carballo, por exemplo. ole, Estive vendo a Aurin, ole, estive vendo a Bustamante en Carballo, Bustamante. estive unhas cuantas veces, eu sempre miro os concertos que se fan polo San Xoán ou Do San polo Xoán, verán, ¿no? que é verdad que queda o escenario todo verán e de vez Mm, en cando fan un outro e miro o que mm. hai. Entón, pois, se fose de Carballo e ves que por ese escenario pasa xente pois que che gusta máis ou che gusta menos, pero xente que ten, bueno, certos números, ten certa repercusión, pois que ti poidas agora con Mirando Flores, Pablo, subirte tamén ali, claro, esa cousa que diste, pois é eso que vos falaba. Buah, Vades encher un Coliseum, vades a ser famosos de millóns de euros, igual non, pero toca che as vosas vilas. buah, Que máis se claro. pode pedir? E nas festas da vila, e que te ves a xente pola calle, sabes? Encontras cos colegas pola calle e dinche, e pois se vañen os Rapans, sabes? Pois eles van tocar os Rapans aí na plaza. Claro, E encontraste con eles e dices, joder, ojalá algún día, sabes? é que eso que creo que todos tedes que ter como obxectivo. Despois, lóxicamente, oxalá pasar etapas e oxalá cada vez encher máis recintos e oxalá que sexa imposible que vos metan en Carballo e vos metan en Noia e vos metan no Festival de la Luz porque ides a levar tanta xente que se vai a colapsar. Oxalá pase eso, que creo que sería o maior éxito lóxicamente en canto a números, en Ujú. canto a cartos. Pero creo que os grupos tedes que ter estes enfoques de, vale, cousiñas que igual son máis pequechas pero que vos van encher e que poden marcar un antes e un despois, porque ao final para vos, esos escenarios poden significar que collades o seguinte etapa do grupo con moitas máis ganas de, vale, xa temos esta etapa, vamos a por máis, venga, somos capaces de conseguir máis cousas. Claro, Sí, sí. Creo que é un pouco que nos pasou tamén este verano, ¿no? sí. Que non tocamos na Plaza do Tapal, nin tocamos na plaza principal en Carballo, pero tocamos, como se chama, na Peregrina, ¿no? A Chama esa Peregrina en calle. Noia, que é xusto ao lado da Praza do Tapal, E e tocamos en Carballo ao lado da plaza principal. sí, que Entonces, tocamos no filial, Cara, é sabes? como, está ben, pero estamos aí, pero queremos debutar co primeiro equipo. estamos Claro, aí toc, toc, toc. claro. Estamos como cando a Nuno lle dicen escenario principal, sabes? Aí está, claro, aí joder, Aí, está cando cerca, lle está cerca. gritan. Mira, por ir un pouco rematando, claro, preguntarvos, pois lóxicamente por plans de futuro e demais, pois xa comentache, non? Xa falamos un pouquiño desto, tamén de escenarios, de próxima música e demais. Colaboracións. Isto non o pregunto moitas veces, pero sendo, como sodes un pouco, non, cada un dá o seu pai, da vosa nai, tes os vosos gustos, tes as vosas cousas, pero to se ve tamén reflexado, pero con quen vos gustaría poder tamén destas cousas que sería, pois, oye, compartimos, fixemos un fit con non sei quen. Buah,
que xa está, paso que pase, e que gravamos con esta persona. Con quen sería un soño tamén poder compartir canción? Vale. Eu vou barrer para casa moitísimo, eh? Eu vou empezar a min con Monboy, que con Brais ten ali o bar en Noia, eu coñezo, é moi bo tipo, con Carabela tamén sería unha pasada, que por exemplo Alba foi profe miña na escuela de música, ou Capital Boscov, cousas así, sería unha pasada. Despois claro, se poñerte con grandes, pois tamén sería a leche. Pero para min esta xente foi como a que me influenciou a ahora mismo ser quen son e estar tirando por onde estou tirando. Sería unha pasada, mas son grandísimos músicos. E non sei, para min esa xente como ojalá. Con Alberto, Capital Buah. Boscov é unha pasada, un gran tipo e ojalá. Eu teño moitos nombres da escena galega que rollo Ortiga encantaríame, Familia Camaño encantaríame, Camaño Ameixeiras encantaríame, pero bueno, eu sempre, meus amigos sempre me vacilan moito con isto porque hai un rapeiro en Carballo que se chama Tunaboy, que un saludo para él, que tamén me encantaría, sería como, aínda que só lle producira eu, rollo, sería increíble para mí. Eu, si solo tuviera que decir con un, sería con Fer Peleteiro. Eu, sin ningún tipo de duda, quedaríame con él. Siempre, siempre, siempre. Ainda que sea solo conocelo, falar con él, teño moitas cousas que diciría da súa música, moitas cousas que comentar, moitas cousas que me gustaría preguntarlle tamén. Entonces eu diría Fer Peleteiro, sempre. Buah, é que me flipa. O sea, encantanme as vosas respostas, encantoume as respostas cos escenarios e encantoume as respostas coas colaboracións, porque é certo que todos tedes seguro que se compartides escenario con tan xugueiras, con non sei que, pois está de puta madre, pero que me acabades de centrar, aparte en xente que pasou pola canle, bueno, Fer non pasou pola canle por desgracia, pero pois estaría guapo, sería unha conversa, creo que de Joder. verdad que é moi interesante, pero o Buah. resto de casos pasaron pola canle, Capital, Monboy, e Carabela tamén estiveron por aquí. E claro, o sea, me mola que digades estos exemplos que escapan do mainstream galego, xa non do mainstream tal, sino que escapan do mainstream galego, que son coñecidos, pero que non son tan recoñecidos, creo que como deberían ser. Creo É que que calquera dos Sin nomes duda. deberían ter moito máis importancia, e eu aquí o teño dito moitas veces, e me mola que vos enfoquedes en eso, porque, non sei, me gusta. O sea, me gusta porque creo que di moito de vos e da vosa filosofía. De que o grande visualmente en números está de puta madre, pero non todo eso, senón tamén, como diciades, compartir escenario con xente da cal aprender de como graban, como producen, ou de grandes Claro. musicazos, porque ti nomeabas Farri a Alberto. Sí. Pois sí, joder, como toca ese home, O sea, como toca o puto Alberto, que por certo, ven nova música de Capital Boscov, aí para o ano que ven. Bueno, xa este ano, É unha 2026. Teño unha espiña clavada, porque ás veces que Capital Boscov pasaron pola canle, nunca puido vir Alberto. Sempre foi estaba con en Oh. campo. Deleiva, me parece. Eh? Con Deleiva igual sí que foi. No, Veu no? tampouco. Non chegou a É pasar por que aquí. Nomeamos, é máis que o nomeamos, pero non chegou a pasar por aquí. Pois Entón, Alberto e Fer Peleteiro, os seguintes. eu é creo que que Alberto é, Alberto ten que pasar, porque para min, está moi ocupado sempre, no, Alberto ten que pasar por aquí porque cuidadito como toca ese home, a maior pasada de Alberto é que como músico e como guitarrista é unha pasada, pero é casi tan bo músico como persona, é que é unha grandísima persona. Máis que eu levaba moitísimo tempo sin falar con el, tuve unha dúda ahora aquí co tema do grupo, faleille despois dun ano ou de non sei canto tempo, e me responde, mira, en canto poda respóndoche. Tardou un día en responder, perdón, que tal? Joder, tío. Dan, que está liado en mil cousas no, e sempre ten unha boa cara, unha boa resposta. é que eu non sei como, o sea, dá clases, toca con SES, toca con non sei que, toca con Capital. Neno, do raro é que teñas tempo para a túa parella xa casi, o sea, xa non nin para contestarte a ti. O sea, joder, pero que ben toca, que ben toca. Eu creo que ten un clon ou algo, porque senón non me dan as contas, a verdad. Sí, é unha pasada, é unha pasada. Xa por ir rematando, mira. Vamos a facer as últimas preguntas. Vamos a, lóxicamente, mira,
casi 40 programas de tempada, casi máis de 240 programas dende que comecei o proxecto, e sempre me olvido de Wow. dicir ao principio que as vosas redes, as vosas plataformas van a estar na descripción. Sempre digo cando estou rematando, pero bueno, queda dito, non? Que as vosas redes van a estar Perfecto. aí, as plataformas están aí, entón, como estamos falando de que estades aí xa preparando cousiñas que cando veñan virán, con calma, rapaces, con tempo e como teña que ser, pois que a xente se suscriba e dea a seguir nas redes para estar atentos e que non se perdan nada. Eu vou facer xa as últimas dúas preguntas, un pouco máis entre comillas personales, un pouco máis que non teñen tanto que ver con Mirando Flores, pero que bueno, que tamén dunha maneira ou outra pois se poden ver reflexadas no grupo. E hai unha, sobre todo o último bloque que é o máis importante, pero este primeiro que é un pouco a música que escoitades, non? Un pouco que vos mola vos escoitar, máis ou menos xa polo dito, xa creo que nos imaginamos, xa comentaches cousas, non? Pero desas cancións imprescindibles, esos artistas un pouco que vos marcaron tamén na infancia, desa xente que me recomendaríades que hai que escoitar. Ainda que pensedes que eu xa o sei, ou que o público que pode estar escoitando isto coñece, porque digades, xente, escoitade isto. E ainda que non me aredes a esas persoas, volvedo a facer para que quede claro que esa xente ten que ser escoitada, igual que ten que ser escoitado Mirando Flores. Si que empeza ti, Pablo, que sempre empezo eu. Empeza ti agora. Sí. Teño que pensar. Igual miro que os pode. Vale, eu aproveitando o Spotify Wrapped, que saliu xa fai uns meses, eu teño que dicir que a min o meu grupo de sempre, que máis me marcou de sempre é Amaral. Sempre. Eu iba como os pais no coche cando era pequeno e o que sonaba era Amaral e para min Amaral sigue sendo unha cousa que eu escoito cando quero, pois, me digo, tes un día malo, tes unha época un pouco mala, pois para reencontrarte un pouco con o que sentías cando eras pequeno. Entón Amaral para mí sempre é imprescindible para min Amaral. Logo para min hai un disco de Manolo García que se chama Los días intactos, que me gusta moito, que tamén sempre volvo a escoitalo cando me sinto así un pouco mal ou tal. E logo galego, Familia Camaño, tamén me marcou moitísimo, sobre todo o disco, pois agora non me acordo como se chama, o disco que ten Un día espectacular, que é a portada azul celeste. É un disco imprescindible. Estou dicindo máis discos que artistas, pero Todo o vale, disco... todo vale. Non hai resposta o que ten que ser o que te marco ou o que queiras. Vale. E logo marcoume moito Embora, de Berto con V. E para min o disco que está máis infravalorado, e de feito vinlle outro día a Noel Turbulencias, que o subiu e dinlle me gusta porque o sentí moi representado co que puxo, que subiu o disco de Unha historia de Fer e dixo que posiblemente este disco non o escoitara nadie e que para ele estaba no top 30 de discos que estaban feitos en toda a historia de Galicia. E eu, para min, vou máis alá, para min está no top 3. O sea, para min é un disco increíblemente bo e super, hiper, mega, ultra infravalorado. E sinto moi afortunado porque pensei que non ia velo nunca en directo e anunciou o concierto para o Migrasón e eu voume a ver a Fer a Bruselas de unha. Que cuidado, eso vai a ser Fer, historia. perdón. Eu creo que vou empezar como por onde empecé eu, de verdad, como co tema este da música, así foi gracias como meu padriño que me pasou un disco de Platero y tú e despois empecé a escutar Platero y tú, Fito, e aí foi como donde que dixen, que a guitarra é unha pasada. Empecé co saxo, pero dáseme moi mal e pasei a guitarra e foi como sobre todo por Fito, por esta xente que eran os guitarristas de estrella del rock de toda a vida, pero en España, que non o sabía tanto hasta eles. E despois tamén unha persona que me influenciou moitísimo, Albert Pla, a nivel de darlle voltas ás cousas, de fijarse, de ser crítico, aprender, tamén entender que a música non é un idioma e podes reivindicar mil cousas, axudar a un montón de xente, a darse conta de cousas que igual non son tan fáciles de ver ou de explicar, porque ao final é máis fácil explicalo cantando a veces que falando. E despois de aquí é o que dixen antes, Capital Boscov, pero claro, vin como todo o proceso de maestro e todo, e foi tamén super influyente, porque eu vivín tamén de cerca igual, que todo ese proceso de ver como se vai facendo o grupo, ver como van crecendo, empezaron dous solo, despois cambiaron, meteron máis xente e tal, e
foi... Aí sí que foi como ver o que dixen, a un rockstar de verdad, a un guitarrista de un Guitar Hero, ¿no? Que se chama. Foi alguén moi influente tamén. E, por exemplo, Terbutalina tamén. Heredeiros, cando empecé tamén así co tema da guitarra, tocaba bastante de Heredeiros. E despois, tamén, unha persona tamén que me influenciou moito, gracias a miña nai, foi Xoel López e Iván Ferreiro. Foron dúas, por tema este das letras e así. A verdad que eu creo que son esos como o meu pack. Que ben falades e que ben falades, que ben vos expresades e que bo gusto tedes, Gracias. Porque calquera das cousas as podo escoitar eu, de feito, por exemplo, Xoel e Iván, pois son tamén do meu top, Capital sempre serán dos meus olliños dereitos, eu sempre estou, non me costa recoñecelo, aposto por moitos proxectos como a vos, me gusta darvos visibilidade, se podo, pois, sempre tentar compartir cousas e traervos pola carne, como neste caso, pero eu sempre hai eses grupillos que teño aí os meus olliños dereitos e cando alguén os nomeades, pois é como, ai, bueno, esta gente se merece lo mejor, tienen bo gusto. Pero ahora, último bloque de preguntas, última cuestión que vos vou a facer, que vos dixera unha horiña, bueno, vamos un poquinho máis dunha hora, non pasa nada porque está sendo unha conversa moi entretida, pero chegamos ao punto clave, ao punto definitorio e ao punto que vai a marcar realmente como sodes Mirando Flores. É certo que só sodes dúas patas do banco que é Mirando Flores, pero o que vos respostedes individualmente cada un vai a marcar o que é o grupo, vale? Porque eu fago un bloque no que Que presión. Sí, se ahora estou pode un saber pouco... se sodes psicópatas ou non, vale? O sea, que isto é importante porque, claro, hai xente psicópatas non está mal, pero bueno, depende do nivel de psicopatía é complicado. Entón, é un cuestionario culinario, a comida como parte importante, son as preguntas típicas que teño eu, pero que están basadas en estudios, vale? Eu non é que simplemente eu vos pregunto por respostes e eu diga isto é unha mierda, non. Eu contratei estudios, a Universidade de Noia, precisamente, e a Universidade de Carballo, dúas das universidades máis potentes xunto con Oxford e Cambridge, están aí, non? De feito, tamén hai, en ambos os casos, hai traineras tamén, non? As traineras de Universidade de Oxford e de Noia e de Carballo. Entón, contratei uns estudios e me fixeron o que era. Entón eu simplemente pregunto e según que les me din, sou de psicópatas ou non é cousa miña. É cousa científica. Entón, hai que cenar. Vale, como sempre digo, hai que cenar. É un vicio que temos os humanos, nos gusta comer, e unha desas cousas é cenar. Pero na casa, única e exclusivamente tedes cereales con leite. Entón, o que poderíades cenar sería cereales con leite. Pero non vos gusta, polo que sexa, e creo que estou vendo unha cara que tal, tes outra posibilidade, que é comer a vosa comida favorita, a vosa cena por excelencia, estas cousas que mataríades por ela, pero tedes que facelo dunha maneira. Tedes que ir e volver a un restaurante, a un bar, a un lugar onde a van a cociñar, baixo unha chuvia torrencial, que é certo que os galegos non nos importa moito, pero o lugar en cuestión ten unhas condicións higiénicas un tanto cuestionables, ata o punto de que hai cucarachas polo chan, as ratas están bañándose nos guisos, bueno, están un pouco así desta maneira. Que preferides de ambos os casos? É que a min os cucarachas a ver a tirarme para atrás, que prefiro hasta non cenar, eu creo. Non é válido, hai que elegir unha ou outra. Eu vou a muerte cos meus huevos fritos con patatas fritas. Eu vou a muerte, eu vou polo plato. Ides ao restaurante? Sí, vou ao restaurante. Sí. Eu tamén, en verdad. En verdad me pago moi duro, pero eu creo que iría ao restaurante. Está tendo en conta que non nos gustan os cereales con leite, non? É que non é que... Eu non... Vos respondedes, eu despois vos xustifico... Vale, eu entendín que era que non nos gustaban os cereales con leite. Non, vos ten que gustar, o sea, o cereales con leite ou esa comida. O sea, que elexides das dúas? Vale, eu vou polas patacas fritas O sea, pero gustándote os cereales con leite irías igualmente a polas patacas. Gustándome os cereales con leite a min, gustándome de verdad, vou igual a polas patatas fritas. É gratis a cena?
A cena tens que pagar, que é gratis. Pago chego tamén, non pagas ti. Será gratis, se o restaurante de cuestión, pois xa dá gratis, pero se non pagas, eso é xa. E os cereales tamén os pagaches ti. Eu aquí non se dá nada gratis, Eu quedome cos cereales, a verdad. A min o dos cucarachas botame moi para atrás, eu Vale, ti te quedas cos cereales, entón, iba a preguntar a ti, Pablo, o que querías, pero como xa dixeches a cena, pois temos esa cena túa. E no teu caso, cereales con leite. Que vai primeiro? Os cereales ou a leite? Sinto moitísimo. Os cereales, despois o leite. Aí están as respostas. Vamos ca seguinte. Guau. Cenades unhas pizzas. Cenades unhas pizzas, estades aí todos, non? Un día de ensayo, tal. Cenades unhas pizzas e vos ides a un concertiño, a un pouco de festa, un pouco a desconectar. E volvedes a ese edificio, ese piso mágico, non? Volvedes de madrugada ou a primeiras horas da mañán, que, bueno, volvedes así, que igual hubo algún xeo polo medio que provocou así chegar un pouco mareados, non? Que os xeos en Santiago son traicioneros Humanos. moitas veces. Entón, volvedes con fame, volvedes así un pouco mareados e volvedes con algo de fame. Sobrou pizza da noite anterior. Contemplades cenar esa pizza ou comer, desayunar a pizza nese momento que chegades a casa? Eu nin o contemplo. Eu xa directamente. Eu como directamente tamén, Vale. Sí, sí, sí. E como a comedes? Fría, tal e como está, ou a quentades? Fría, eu fría. Buah, eu teño que decir, depende canto xeo pisei ese día, e depende, buah, non sei que decir. Depende de cantas ganas teña de ir pa cama. Se teño moitas ganas de ir pa cama, vai fría. Pero contemplas a posibilidade de quentala. Sí, contemplo a posibilidade. Vale. Sí, pola miña cabeza pasa a idea. E en caso de quentala, en caso de que as circunstancias che leven a quentala, como e onde a quentarías? No microondas, Sen dubidalo. sin dubidalo. Vale. Está sendo moi curioso a diferencia entre ambos os dous e o resultado creo que vai a ser histórico a este punto. A este punto está sendo histórico. Última sin pregunta. dudalo. Tortilla de patacas. Con, sin ou vos da igual? E canto a cebola? Eu con cebola. E a mí dame igual. Vale? Sí. Pero como a Sí. queredes? Facer a tortilla con, sin cebola, vale? O sea, a cuestión está aí, Vale. non é tan definitoria, pero un estilo Betanzos, un estilo mazacote que se pode facer un edificio con esa tortilla ou un punto intermedio? Que preferides? Farre? A min gústame que este non tanto como a de Betanzos, que non se coma con cuchara, que non sea unha sopa de pataca con ovo, pero que este pouco feita. Que este así toda jugosiña e tal. Mazacote nin de coña. A min que pases o tenedor e escorra o ovo todo. Completamente pouco feita. Moi pouco feita. Sorprendente resposta, teño que dicir. No teu caso, Pablo. Moi sorprendente a resposta. Sí, no meu caso. Moi sorprendente a resposta. Uh, Vamos a facer a última, porque preciso no teu caso, Pablo, un pouco máis de definición entre un resultado ou outro. Vale. Vale, psicopatismo ou non psicopatismo, Claro, ¿no? porque hai dous casos, hai diferenciación entre os dous. No teu caso preciso un pouco máis de axuda. E hai unha pregunta Vale. que non é culinaria, pero que é moi definitoria. E é, vou vos dar dous nomes de bandas que tens que dicir sí ou non, que vos gusta ou que as odiades. Estopa? Sí. Vame funar muchísimo aquí, eh. A min gusta. Títalo claro, Farre. A min gusta me estopa. É que eu solo me sei o primeiro disco de Estopa, tío. Sí, son unha mierda, tío. É unha psicópata. Sí, son unha mierda, tío. Vale, segundo grupo. Súbame. Segundo grupo, Ar de Bogotá. Eu nin me acerco. Eu tampouco me acerco. Non me acerco, tío. Non me acerco e a mí os colegas dime, pois ti cantas como Ar de Bogotá, me dicen. Claro, se alguén está escuitando isto en Spotify, ahora hai un silencio porque é putada, porque ahora mismo joder,
Está vindo a conversa moi guai, está vindo genial, me estaban parecendo dous chavales moi majos. O resto do Porque non grupo sabe non ten publicar. culpa de como sodes vos, porque sodes máis, pero claro, vos sois a representación agora mismo. E claro, porque atención, porque nunca pasou isto, nunca pasou que haxa un caso cun 90% de psicopatía. Hostia. Que eres ti, Son eu, Pablo. non? Me cago en Eres todo, ti, tío. Pablo. Porque non é Buah. lóxico, tendo uns cereales con leite. Non é lóxico que queiras ir baixo unha chuvia torrencial a coller unha comida que as cuestións higiénicas son o de menos, porque hai moitos restaurantes que son horribles e non os vemos, pero tes uns cereales con leite na casa que non tes que moverte da casa, hai cereales con leite e prefires o outro. A muerte. Vale, seguimos contigo, porque vamos cas pizzas. Vale, ti queres comer pizza, lóxicamente, cando chegas de noite, comes pizza como se che digo unha cucaracha vas a comer, porque nese momento comes o que queiras. Agora ben, dis, non la como fría, salvo que, e ese salvo que é quentala. E vas e a quentas no microondas. É dicir, un placer como unha pizza fría, que é así máis, que vale, non está quente, está fría, lóxicamente, está fría, pero que está consistente. E ti vas meter no microondas para comer chicle. Que o chicle se masca e se tira, non se masca e se traga. Sí, sí, sí. Además son dos raros que por encima lle pon o couso encima para que non manche o microondas, sabes? Uf. Ainda peor, creo que é 91% de psicopatismo xa. No, 110. No, e despois me chegas, as de Bogotá entiendo, as de Bogotá é máis polémico e máis tal, ese non é tan definitorio, unhas décimas para arriba, unhas décimas para baixo. Pero me chegas con estopa o sea, teño unha camiseta posta eu. Non Claro, falei tío, de que teño unha tatuaxe. aí puxachesme no Teño unha sacrificio, camiseta. Finge un pouco, mínteme a la cara, miénteme. O sea, después de esto, miénteme, no pasa nada. Tú me dices, es mi grupo favorito, llevo un tatuaje en el culo y me lo creo y te bajo el nivel de psicopatía, porque non pode ser. O sea, me dices, no, que eso me conozco, aparte con desprecio, como si el primer disco de Estopa no fuese historia de la música. No, conozco eu el primer disco. digo precisamente porque o primeiro me parece increíble, pero por razóns da vida non volví a escoitalo nunca máis. Nunca volví a Non escoitar fales Estopa. máis, Pablo. Non fales máis, Pablo. Vamos a ver, Sí, se lo che sé, parece, pido disculpas al mundo de la música. Más 18 este... Se che parece maravilloso, non pode dicir lo escuché unha vez e non lo escuché máis. No, si é maravilloso, Xa, tío. volves a él. A Mara dixeches que te molaba moito e volves a Mara. No, Sí. Sabes por qué? Porque teño que decir que escoitei un par de cancións máis e non me pareceron igual de boas que os do primeiro disco. Dios. E aí sigo, Dios, vea, Perdón, xa me calmo. digo unha cousa, isto con total sinceridade. Se o proxecto que estivésemos presentando fose Pablo en solitario, esta conversa non se publica ni de coña. O sea, no, hai cousas polas que non podo pasar. E tío, Tachamos aquí. sigues aí. Ay, Dios mío. Non pasa nada. Vamos a calmarnos e vamos a dar os resultados de Farri, que queda claro que os resultados del non son tan psicópatas, pero hai un 20% de psicopatía. Os cereales, non? Os cereales. Por votar aos cereales antes, non? Cereales antes, al lóxico, e non o digo eu, os digo os estudios, ti botas a leite, botas os cereales, vas comendo así un poquinho que están crujientitos, pero ao mesmo tempo están mollados, e os últimos que comes son os que están moi mollados e teñen esa sustancia. Pero bueno, digoche unha cousa, Farri, un 20% de psicopatía ao lado de Pablo, siéntete persona normal. Vou pedir no outro lado do escenario para ver que próxima vez que toquemos, e agora teño medo. Ahora que nos conocemos ya non somos amigos, ¿no, Farri? Claro. Digoche unha cousa, nunca pasará isto, E isto é totalmente en serio, nunca vi este nivel de psicopatía, Eres Buah. a primeira persona, isto é totalmente certo. É totalmente en serio isto. A primeira persona que decide ir comer fora e non coller uns cereais con leite. A primeira persona de Buah. non, porque non o preguntei no principio, pero igual 100 conversas é esa primeira persona que quere comer fora. O sea, isto é historia da can. Más con cucarachas, Vamos. O sea, e aparte, neste caso que detallei moito máis, que a veces só digo cuestións higiénicas cuestionables. Non, aquí xa puxen datos, detalles e cousas. Sí, e ainda así veo de Carballo e dixo, no. Eu vou igual. Maravilloso. Maravilloso, increíble. 90%, mi padre. Increíble, pero bueno, xa está, non pasa nada, o resto da conversa foi ben, xa está, hai que aceptar a todo o mundo, ou casi todo o mundo,
Eu, por suerte, non teño que aguantar todos os días, entón, pois, non pasa nada. Cando nos vexamos, cando vos vexe en directo, que ten que pasar, porque é unha máxima que teño, a pesar de todo, teño que ver os grupos en directo que vides por aquí, entón, a ver se se pode dar. Tentarei olvidarme de todo isto, e sobre todo levarche, Gracias. ir ca camiseta de estopa, e levarche unha pizza fría para que a comas diante miña. Moitas gracias, moitas gracias. Será benvido. Rapaces, de verdade, fora coñas, moitas gracias por ter pasado por aquí, moitas gracias por esta charla, creo que estivo moi guai, está sendo moi guai porque esta etapa de 2026 de conversas están indo un pouco cara onde foi esta, que non é tanto musical propiamente dito, non é tanto falar desta canción, falar desto, senón un pouco, pois, as realidades que falar de, pois, circunstancias que obligan a facer paros no grupo, circunstancias que obligan a retomar as cousas de outra maneira, ou como é o aprendizaxe de cara a cousas como a produción. Creo que está moi ben falalas, e creo que é moi importante contalas, e que deades como dices a vosa perspectiva deso. E por a miña parte, salvo esta última minutos que tentarei olvidar, foi un auténtico placer tervos aquí como convidados, e esta é a vosa casa xa, a pesar de todo. Mira o que vos digo, cuidado, para o que queirades e para o que eu poida aportar. Moitas gracias, moitas gracias. Creo que Moitísimas gracias. falamos nós, pero falamos de parte dos 5. Moitísimas gracias por invitarnos. Gracias por darnos espacio, gracias por deixar que falemos aquí e que falemos dun proxecto que acaba de empezar, porque te seguimos e porque sinceramente nos fixo moitísima ilusión que nos falaras, así que de verdade moitas gracias Eu por acollernos. E gracias por facer o que estás facendo, que é dar voz Exacto, a tantas cousas que non se ven deste mundo exacto. e que é moi necesario. Teño que Sí, dicir que moitas gracias. vou lanzar un pouco de beef, porque teño moitos grupos que creo que pasei por aquí, non me dá, e iso que vou a 2 grupos por semana, 2 entrevistas por semana, pero bueno, non me dá vida pois para todo, non? Pois Ujú. buscas entre unha cousa e outra, traer pois distintos estilos ou tal, non? Vos tiña, pois xa vos quería traer e demais. Teño que dicir, e aquí vou tirar un poquinho de beef, que me jodeume moitísimo que forades primeiro a malhumoradas antes que vir por aquí. E cando Tío Farri, eso me tocó mucho los cojones, la verdad. Me tocó los É cojones. que estábamos esperando, pero non podíamos aguantar máis. Estábamos aí... E chegaron, sí, no entendo, culpa miña, no. Fíxome Claro. moita ilusión que forades que Estela Marga, son... De feito, a Xunta Marga vou ir agora, en canto acabemos aquí vou ir a Xunta dela. Son xente que aprecio, teño ido por ali a colaborar algunha que outra vez, entón está guai que elas vos levasen ali, pero de verdade, foi Pois un... dalle un saludo da miña parte, que moi boa xente, eso, a verdade. un Me saludo encantouras a as Marga. dúas. E agora que gravei isto, voume poder poñer a conversa, que teño que dicir que non a escoitei. Non a escoitei, non puiden en directo, e non a escoitei entre medias porque non quería bueno, saber como fora Amigo. con elas, que non me gusta moito ler entrevistas ou escoitar entrevistas dos grupos que veñen nos días previos para tentar, pois, o que fale eu, que non sexa influenciado polo que escoito que fales no outro lado. Pero de verdade, Pois, rapaces. así coñeces ao resto, que nesta estábamos todos os demais, toda a tropa. Exacto. Pablo. Eso, bueno, hai un psicópata moi heavy e non estáis todos. Buah. Igual, son un rampa media, son un rampa media. Ainda por riba ti tocou o psicópata. Claro, que eles tocou a parte claro. boa. É que ten tela, pero bueno, non pasa nada, xa está. Pasa nada. Esta é a vosa casa igualmente. Rapaces, de verdade, mil gracias. Moitas gracias, Dani. E ao que respecta a xente que está vendo isto, se chegades aquí porque coñecedes a Mirando Flores e non me coñecíades, vos convido a que vayades a canal de YouTube, a Spotify, ou espero que xa ahora en xaneiro en iVoox tamén as conversas disponibles. Hai moitos proxectos distintos, hai moitos proxectos galegos. Nesta temporada están visitando proxectos de fora de Galicia, pero que tamén merecen moito a pena. Hai moita variedade, hai moita xente que está facendo cousas boas, así que id a ver as conversas. Non tanto as conversas como sempre digo, que tamén, pero apuntad os nomes. Collede, mirade, conversa con tal, conversa con cual, escuitad a súa música e descubride proxectos tan interesantes. E xente, sobre todo, máis importante, vémonos na próxima conversa e, sobre todo, vémonos onde haxa música en directo, porque, rapaces, a vida ti tes bebida, non? Tes comida, con cosas cuestionables, pero bueno, tes comida e tes bebida e o corpo vai aguantar, non? Tes nutrientes para aguantar o día a día. Pero cando falta música, non é tan bonita a vida. Entón, xente, vémonos onde haxa música e, sobre todo, que sexa música en directo
e si a música de Mirando Flores, pois xente, que é a mellor forma de poder vernos. Ata a próxima, chao, chao. Hasta a próxima. Chao, chao. Miquiño.